Iniciado. Ahora iniciado. Compartimos a historia. Mira a pizza. Non vai. Ñam, ñam. Boa, cheira que nin dios eso, Home, claro, é a mellor de todas. Fixena eu. Si, Eu tamén. tamén. Pero que facemos? Primeiro cenando e despois comen facendo eso? Que quere? Eu un cacho de pizza como yo. Eu un cacho... Ese é barbecue. Si, eu barbecue. A ver, O sea, que fixen eu. A ver, a que ler o chat. Claro, pero de onde hai un móvil? Un móvil aí, que leo eu. Donde están os meus babies? Babies. Que buena, Mmm. Abrir o chat aí, quero ver. Espera, vou. Esa é a verdade que eso é o queixo de cabra. Mencionaste-me na historia, burro. Sí, No, sí. non sale. Ah, sí, sí sale. Isto non é queixo de cabra, No. Eso é queixo de rulo. De cabra. Mirei. Mira que. Enséñalo. Enséñalo. Ah, vale. A vos parece vos isto queixo de cabra? Estaría morta a cabra que sacaron yo. Non sei como. Porque isto queixo de cabra non é. Ah! Vean. Tá boa, Ai, mi mam. Como é isto, Davis? Aquí. Dame unha servilleta. Por fin. Un que? Unha servilleta. Un grrr. Dame unha servilleta. Ai. Tá moi chula. Gracias, David. Sí que é queixo de cabra. Hola a todos. Onde hai agua? Vamos cociñar agora nun rato. Na nevera. Bueno, cocinar. Eres agua? Ese con limón, ese con limón. Perdón. Mira, Ancho. Hai unha nevera lá. Isto é un pelo de huevo. Ten un pelo de huevo. Non é un verde de O que, huevo. ó? Meu, Cibrán, miro ben. Quanto pesado, é un pelo de mierda, hombre. É un pelo collón. Hola, Carlilla. Au, au. Joder, É un pelo collón, tío. No. É da piña, tío. É da piña, só que As se chama piñas non buscou. teñen pelos. Meu. É da cáscara da piña, Davis. Mira iso, non come unha Non está de ver unha aquí. piña na súa puta vida. Non come os huevos na súa vida tampouco. Vale, unha piña tampouco. Ningún das dúas. A ver. Son os pibos sin pelo. Pagatata. Vese algo. Si uso el mensaje de voz de la Podes cocina usar se o teu móvil, escucha. cosa? Sí, no é Porque non queda sin batería. Si usa. Non lle dura nada. Pero me podelo cargar ali. Nesta casa hai enchufes, Bueno, aí. Para canto estás querer? 40? Está trastornado, non ves? Eu? Por que? Que me preguntame. Ah, vamos a ver un debate, chat. Pizza con piña ou pizza sin piña? Porque, perdón, atendedeme, estou rodeada de xente que lle gusta a pizza con piña. A pizza con piña! Eu aquí, a resistencia. Por que temos aguas pequenas como se foran McDonald's? Porque Quero son probar máis fáciles A para... de barbacoa. Queres? Esa está boa, pero faltalle salsa. Pero Está boa. Ai, que cae Me cago en Dios. No, está movendo, Sí, coño. tá. Meu. A pizza con piña e tarta. Pois a ese de blanco. Pois teño Quen pizza dixo con piña. eso? Eu como Sí, de todo. Ana Palmania. Anejo. A promo que lle estamos facendo estes é criminal, Xa, a verdad, Telepi, Telepi, cabrón, Telepi. Joder, macho. Sí, yo lo tipo, por lo menos. Esa me queda. Telepi. David pola tarde. Por favor, temos... Ah. Esa está boa, no, me cago en Dios. Temos declaracións Pero vai ser de última noticia. David pola tarde 2 puntos. Eu creo que sí. Non comín o croissant porque quero comer ben. Barra. David cenando pizza. Tes algunhas declaracións que decirle á prensa? No. Non hai declaración. Cando todo jodido, hai que admitirlo. Perdí. Fin del debate. Hostia, como tempo. Esa máis rica, anima. Este señor enseñoume unha cousa moi importante. Cibran. Unha muller tes dúas opcións. A guardar silencio, Unha mijo. muller tes dúas opcións. Ou discutir ou ser feliz. Elijo ser feliz. Ambas non son posibles. Por que me peches a caixa de pizza Porque que vou comer? ten máis comer só de piña. Pero empalaga,
Non me paraga nada. Pero tamén vos digo, non comades, joder, non comades a reventar porque despois hai que probar os... Eu a muerte. Cantos con me todo. contan a comer? 7. Ah, eso vixa moito, A ver. Eu creo que non. ¿Dónde estás? Pero ti dis que non porque non probastes. Dame un toque de asco. Vamos a probar a creación de Davis. Buah, como É que crema hoxe é viernes de pizza guarrada, sabes? De pizza grasosa, Eu pizza... creo que está máis guarda, Esa! Sí. A ver, a idea de meterlle a cebola non sei de quen foi, pero... Fillo... Fillo... Davis é como coller así as cejas nunha frutería. ¿Dónde está o hummus? No, Empeza, joder. Para os bordes. no. Eu creo que non, quérelo. No, no, Está na nevera, pero... Mi mala. O queixo non, É o mellor de todo, O meu. que... Cala a boca. O queixo non. Na cara de piña. Meu, pero esta veo mordida xa. Este era o cacho que tiña un pelo de huevo. Mira, pejouse o queixo, verdad? Sí. ¿Cómo supiste? Eso era queixo de cabrón, non de cabra. Onxe Anxo vai usar o grupo das cagadas. ¡Anda! No, porque está na casa. Bueno, pero salí fora un momento, Vos imaginadevos que coincidíramos nunha clase os 4, estuéramos os 4 no comedor do cole. Eu vou estar no despacho todos os días. Está complicado. Sí. Todos os días no despacho. Temos que ter repetido moitísimo. Sobre todo, É verdad, ni máis cun lado, dígame, con repetir. Flipas. nin tripitindo, No, no. É a primeira vez que pero unha pizza que non, unha piña que non é dulce. Sí está dulce. Non, dis? non está tan dulce. No. Toda queixar. No, sabe a aguacate. Má mía rara. Sabe a piña normal de No. toda a puta vida, porque en pizza móvil usan en todos o mismo, joder. Este non é pizza móvil. Bueno, pa merda que sea. Digo, telepizza, perdón. Corte. Eso, para un pillo, esa da. Non sabe ao que ten que saber, di Pumita. Buah, que esa pizza de David. Como as pizzas do milio non hai máis. Esta vetada, Pa próxima. Pásame un cacho do... Pues pasareime pedindo los sushi, Vai pero él non me lo pedimos vai pizza. gustar. Pásame un cacho de Frankenstein. Eu creo que esta cando- mortal, Cando pedimos Estos son ese... tachos. Cando pedimos esta pizza dixéramos os do sitio este. De puta madre que total a cebola íamos a tirar e o queixo tamén. Sacado o queixo que nunca usamos. Está bo, Xa pode estar, porque con misterio de mediar. Fíjate, é un error, que vai comer o queixo a mitad, mi costa que ir inteiro para dentro. Ora paquete por fora. Por dentro. Ai, Este que se é me un olvidou horror. este. A verdade é que o queixo é raro. Estás a poder Canto lle das? Non sabe mal. Olha isto. Meu, eso que estás facendo é unha guarrada, David? Eso, Eu é non de... paguei eso, para comer masa. é págame o resto. Non comas. Meu, Pero bueno. estás comendo... No, Os pero bordes non comes a túa masa, pero comes o relleno dos demais. Sí, verdad. Vou comer estes, home. Vou comer. Todo vai para dentro. Me cago no puto queixo, a ver. Estades todos de testigo Verdad. do que está facendo Davis, verdad? Mira, mira, é que aquí por riba non deixas o borde, deixa media pizza. tío. No, isto vai para dentro. Media pizza. Isto vai acabar no retrete, tarde ou temprano. Ese queixo, Iria, ese queixo parece dos xogos de cocinitas. Total, no, Sin tal. acércalle unha cámara, acércalle unha Xa cámara. non acerquei, mira este. No, un solo, sin nada. Sí, man. Ábrelle o libro. Ainda por riba, coño, un cacho máis grande, meu. Pero cantos capítulos ten o libro eso? Me cago en diola. David, é difícil facer unha pizza chunga. Ve mierdón de pizza, Pero Bueno, eu... cociñar. Estamos comendo e despois cociñamos. Porque hombre, é un sabe mierdón, como? porque está feito, está feita. Isto vas ao milio e sabe che que nin dios estos Home, ingredientes. tendo en conta No, que o queixo é de estes plástico. ingredientes non pegan nin con cola, meus un con outros. Non me jodas. Ainda por riba, Así quen non cortou pode- a pizza? Quen corta este cacho de pizza? Cortando cas uñas. Merce. Que ríamos. Que? Sí, total. Lenguaje interno.
Estou sudando. Eu tamén, É malísima, equivoquei, me perdí outra vez. Oxe, Bueno, admitiste, oxe, no. todos son derrotas, Mira, eh. que Probo con É queijo malísima. tiña pizzas con champiñóns Xa feitas. aceptables, de puta madre. Carbonara, non sei que. Colleu ingredientes de todas, quitoulle o rico e puxo a puta mierda toda xunta. É que ten unha habilidade para coller comida de mierda. O sea, E pois dixe, non, vamos é competir, que increíble sacamos de o malo puta que madre. está esta pizza, eh, de Estamos ellos. costando trajala. É increíble o malo que está, é absolutamente increíble. Non pega nada. Mándale outro É que non pega nada con nada, meu. Ti non tiñas 2 cans? Non se queren nin dar, ó. Isto non come ningún can, amigo. Ten que estar a morrer a fame para comer Non chesto. se lle fai a un campo, abriño. Digo eu. Buf, é o queixo é terrible, non? Bravo, isto é mellor. Aí, a mitad, collo a mitad. Mira, ahora por diante, despois por No, o detrás. queixo está bo. Suerte para quitarlo da boca agora. O queixo non está malo. Está malo o queixo. No, bueno, A ver, É o mellor da pizza. O queixo é mellor. É como a explosión. Vin semente de reservar paredes máis blando. Cojo en viola. Mima! Buah! Ten textura arenosa. De onde é? De cabío? Mima! Ai, que absurdo. No, que non fai Sí, calor, Lucía, vamos cociñar ahora, pero estamos comendo antes. Un pouco. Chamar e comer desto. Mm. A eso. Queres desta? Pero tamén somos parvos. Ahora dime ti, para, que prefieres? Esto ou un cacho de pizza con piña? Un cacho de pizza con piña cómese, polo menos, eh? Sí, pero que a tontería é das que menos cachos hai con esta. Que menos cachos? Mira aquela, mira, Meu, está completa. David, porque aprobamos todos e os cachos desta pizza son así. Mira que grandes, meu. E estos, mira. Mira. Madre, que mal está o queixo. Xa dixeron na pizzería, corta os grandes para que acaben rápido, que senón... Corto grande, así que coño toma polo cu. Esto sale rojo no vídeo. Tiene cara roja. No, es por la luz. No, estamos sudando Pero un todo. calor. Esto sale rojo. Ah, hombre. Mi madre. Ay, Dios. Que en Padrón xa están poñendo as luces de Navidad, E fai Verdad? 30 graus. Que mañana se chove, Así que, bye bye. Hace chove, que chove. Pero que chova non A mí significa también me calor. teño que poñer Pero luces, eso que no era es esta temperatura. ambulancia, mijo, para salir de aquí. Ni má. Queres? Este grande. O que che sala, tanto me ten. Con que non teña rulo de, Venga. con que non teña rulo de cabra. Para que te alimentes. A mí jalame un cacho que despois teño Vale. que usar. Bum. Más que o puto queixo é terrible. Si ainda disi, ainda lle quitas o queixo ainda vai. Sí? É malísima, malísima. No problema. No, ainda non. Vamos cociñar agora dentro dun momento. Espera un segundo que fixemos unha pausa para comer. Antes. Para comer ou para cajarnos en Dios. No, pero explícalle como vamos a cociñar, porque non é unha cociña normal. Cierto. No, Explícalle. a cociña é normal, que non somos normales, somos nós. Cando non vais a morar. Pero explícao. Un Non vou comer isto. No. Merce, No. vas comer eso. No. Bravo. Ti vas a obligar. No. Imos cociñar unha receta polémica. Si eu teño, si eu teño que probar esa mierda, ti probas eso. Explica. Pero, home, debemos morder isto. Vale. Comestes os bordes? Sí, vale. Imos cociñar melocotóns con atún Mayonesa. e mayonesa. Que son unha cosa? Non direi nada máis. Pero, como vamos a estar nós? Un... Jodido. Espera, deixa-me comer eso outra vez. Que din aí? A xente que xa acertou, Vaya guiso. Eu xa probei. Un de nós vai estar vendado de ollos, que eu digo ser eu, que xa se gafas non ves unha merda. Outro ca boca cerrada e outro cos oídos tapados. É que feo de boca. Joder, os non falar. Un sordo, un mudo e un seco. Vale. Como que vale? O da boca non pode falar, e o seco non pode ver, e o sordo non pode escoitar. Este tío vai querer falar porque é o único Aí vai estar... que se entera de algo, sabes? A ti non podes quitar, que vas a ir con cascos a tope. Pero fajo eu sei lenguaje de señas deses. Ela tamén. Lengua que enseña. Deses. Lengua de Non signos. sei como se chama. Lenguaje de señas. Ese eu treino todo. Anita, vamos a cociñar dentro dun momento.
pero estamos facendo unha pausa para comer unhas pizzas. De onde? En realidad unha, porque a mellor de todo era esta. Desde el piso? Compraste eso aí? Vai ser tan de precio, vamos. Moi ben. E pon aquí Pa con 20 euros por cada unha. con 2 huevos pon aquí viva la masa. David, estamos facendo unha promo. Si pos non escarallala... Viva la masa porque quen vai morrer es ti. Está malísima. Esta é a mellor de todas. E esta, bueno. Bueno, por lo menos se traja. Esta no, é intrajable. Se lle quitas o queixo, ainda bueno. É a cebola. É que a cebola é terrible, A cebola Se é o ainda que fora menos- dulce... é o que menos se nota. No. No. Non debería o zumo ese. Aí, esa é a túa. E o meu vaso está ideal, sí. Bueno, vou probar a pizza con piña. Vai ser a primeira vez na miña vida que probe esta mierda. E se che gusta? E a última. Non me vai gustar. E se che gusta? Ao principio é raro, botar aí a textura da piña, pero... Cabo. Publicidade. Pagada, temos sigue, literal. Aí va. Que entre piña. Ojo. Podes, cando edites, isto poñe un redoble de tambores cando vai a probar. Déxame ver se che ve ben. Veseche. Sí, non? E vais a ver vomitada Entre tamén. piña. Pero é que entonces como Non, collo. primeiro sí. Porque se xame unha queixa Verá. solo. Eu se chamo a queixo solo. Eu apuraría un pouco máis o mordisco. Sí. Se sometelle unha rodaja de queixo. Sí, pero quere probar a pizza con piña, non a pizza con piña e semento. Meu cojo. Aí está, máis piña que... Ñam! A ver. Non estou jugando. Canto te das? É que é unha cousa que non pinta nada aí, tío. A ver, non está tan malo, Ha dicho unha tía que come melocotón, Con- atún e mayonesa. Que dime ti colle las tres por separado, nice. É como... Xúntalas. a ver, mira, vou ser É verdade que completamente sincera. a xente igual non o cree. É dicir... Non é que teño un sabor que dé asco. Ahora, que eu este comendo unha pizza e que haxe un cacho de piña aí cunha textura que é completamente diferente do xamón e de todo, é como... Tío, que pinta isto aquí, además que ten ajuilla, sabes? Champiñón? Non me compares o champiñón ca puta Ten a pizza, mesma meu. textura, Olvídate. Ten a mesma textura. Home, non me jodas, Sancho, ni de Exactamente coña. o mesmo. Eu, se non sei, si, con xente que non ten puta de gastronomía non se pode falar. Dame un taquis dese que pica para que sacar o sabor da merda. Si, xunta todo, fai un remillo. É dicir, podería comer unha pizza con piña? Podería, que me gusta. Prefiero comer unha barbacoa, Prefieres tío. comer esto? É que son unha pizza. É que... No. É que No, somos- elige. Entre este, prefiero de piña. Ah. Pero porque este intrajable, meu, Ah. porque este non atraja ninguén, Esto non atraja ninguén. Ninguén atraja. Sí, bueno. A pizza non pinta, a piña non pinta unha mierda, literal. Eu estou no teu barco, iría, o sea... Iria teremos unha conversación. É que, mirade que vos digo, que eu prefiero comer a pizza con piña que a mierda que fixo a mí. Imagínate como está. Conversación de que? Como? De comida. Lentejas con azúcar, A ver. che. Saben buenísimo. Joder, mas como coño. Probáchelas. Meu, non vou probar esa puta mierda. Isto sí, non? É que eso xa probei. Meu, que mezcla melocotón con atún. Lucía, deu unha receta, probei no ali, flipei e dixen, está de locos. Flipei. E por riba Está moi mayonesa. rico. E por riba mayonesa. No, si Lucía Lache, eso tamén flipas, ajusteche. No. Ah. Cibran deixo Tinder. Non estou en Tinder. Ainda siguen Que poñendo... Tinder non teño dedo. Ainda siguen As poñendo as visitas. putas merdas estas, Despois vas ao puto Burger King e danche pajitas de papel. E para esta puta merda metenchas de plástico. Eso pa que? Si ches Ah, metes de que non se papel, plástico. non... Papel duro, cartón. Valen ben. Meu, van sen chou pardo aceite. Que puto asco. Isto é unha merda. Despois que tanta contaminación metenches esa porquería. Sí que acumula, As do milio non teñen. A mí non fai entrar a domicilio, bobo. Sí. Por que Sí. Ras. Ou para recoller. Por Pero que bueno, non? ten levalas para a casa. Por que non vas a negra e lle comes a boca? Porque eu vexo che mala máis. A ver, as pizzas están brutales, Tan boas, tan.
Hostia. Ris. Este enganche que inventaron novo é cativo, A domicilio no, para recoller ali só. Vai regulinche, Greta Thunberg. E la niña por cuando. Sabedes que máis de verán casamos en verán? Ahora xa nos divorciamos, pero en verán casamos. Pedinche de casar, non Si casamos. queres un agua. No, vou Pero sí. É verdad. Eu Duas veces, máis. Aparte de que unha boa. Porque de primeira vez non se lo conta nadie. Pero como, peña que o creo, Non pode dizer. Que si, en plan, o sea, estábamos pintando a mona, eu non sei por Como que pintan a mona? Queres calar? E deixarme explicar. Como que pintan a mona? Queres calar? Non é, a pati é unha broma. Queres deixar explicar? Eso, ainda por mí, escúpeme. Estábamos nós ali na festa pintando a mona, todos os chavales. E un dos meus colegas tiña un anillo e dixenyo, deixame o anillo. Non sei por que iluminouse a cabeza. E entón, puxeme de rodillas e pedinlles en plan, para casar. Pero claro, non se lo conta nadie. Dixenyo, a que así non ten gracia. Entón, esperei como 2 minutos e volvino a facer. Mentre me sacaban fotos. Claro. E o grupo que estaba detrás, temos a secuencia de fotos nos que pouco a pouco cada un se dá conta e ves nas fotos como se tocan o brazo en plan. E vamos a preguntar un tipo, pero es de verdade, xinto, que cara vais de verdade? Un anillo deste de aluminio Tamén que che digo. tiene Todo todo. testa. É que, meu. Que mal ten. O sea, como que, meu. Non che gustaría? Eran as 3:30 da mañán, estaban todos borrachos. Hai que ser Non se moi lo conta cutre. nadie. Ah, dices para facer de verdade? Sí, verán, claro. hai que ser cutre. Ah, Hai que sí. ser Nas moi festas de cutre. Bertamirán, Sí, tío. hai que ser. Hai que Vale. É como si, tío, imagínate. No, que da igual, me Pasa. non calquera nada. 15 anos te explicado ao teu fillo. No, bueno, conocín a tu nai nas festas de Bertamiráns. E pediñe casar ali. Unha cousa con... Bueno, se con nós lle pides casar no mesmo día, Bueno. Cantada histórica. No, pero sí, estaba con tu nai, non sei que. E pediñe casar na festa de Bertamiráns. Dinche, nene, vai tomar polo cu. Non me jodas. Bueno, peor sería no McDonald's. Por que? Ah, pois eu non sei como casar os meus pais, O sea, como... Non sei. Ti sabes. Os meus de rebote fijo que nací sin querer. Divorcio justificado. Totalmente. Tampouco hai que cantar, non. Totalmente. Vai te levar a París, a subirte a Torre Eiffel, E ti queres casar comigo? Ah, Hai que deixar de tanta mariconada que aquí a maioría de xente que se casa é por movidas de Hacienda, non se casan por amor ni en pollas. Porque é máis barato todo. Te jode. Eso é por verdade, Hai de xente que conozco fai eso. Claro, é que é normal. Incluso algúns por beneficio, sin querer, o sea, simplemente por eso xa está. Home, que va. Eso é mentira. moitísima peña, vai. Fai moitísima xente. Casaste total, se estás vivindo xuntos con filla e tal, casaste total, non me cabe cambiar moita cousa. Casámonos, Dibran. Non. Por? Dillo eu. Cásanse cando veñen os fillos. Por Por que non que? casar eu con Por que se van a casar cando veñen os fillos? Non entendo eso. Ah, tío, pues... Claro, dixo. Pumita. Tu pregúntelle. Mira, ves? Pero estar dando un paseiño polo mar así bonitiño, sin moita para Ferrari suficiente. Quen Sí, dixo claro. eso? Iria. Claro. ¿Ves? Porque, Si sabe. Pois si xa sabe. sabe, pois xa sabe, cando vai a pedir a David, ela. No, Xuntarei pero... esta Mira, por maquinita ejemplo, A correcta. ¿Por qué? miña jefa pide No, yo para, ao espera. mozo, ela. Mira, Sí, sí, está Sí, ben. arrodillouse. Sí, pero Sí, atiende. sí. Vamos a ver un debate. Boa, non sei. Ten cuidado Que debate? que debate sabes. Non sei, queremos abrir. Ti ten cuidado. No, solo puedo decir. Pedir casar diante dunha multitud de xente, está ben ou non? No, para min non. No, a mí non me gusta. É que eso ao final... Pois Era aquí xa feo. sube a Torre Eiffel para Eu casarme. faría- Eu non quero que a min non, Eu faría noutro país, que non entendo o que me vas a decir. É que Por qué? diante- Pero diante da xente? No, diante de xente é putada, porque é como que pasa a outra persona un compromiso. Sí, Sabes? tamén é Porque se verdade. che di que non, é unha movida. Claro. Vanche poñer, oh... Se din que sí, pero se din que non, No, pero é que tamén a outra persona é como que ten presión. te la Sabes, é como... Te che digo, Epa. te la Moitísimo. te la juegas, cando te rodillas. Porque, a ver, tens que estar seguro, meu. Igual estás máis segura, dixe, non. Que dis, home? Bueno, Podes Claro, casar, dis. Sí. Si vas a pedir casar é porque estás seguro do que hai. bueno. Ou non. Sí, presión social para que diga que sí, claro. Claro. Vexo un pouco así, En plan, sabes, é como, non sei. Pásame a caixa esa. Ten aquí... Toma a piña co pelo do collón. Meu primo, Que asco, tío. Que rico. aquí meu primo todo polo medio. Ai, me falta. Vou poñendo a cámara aí logo. Dalle. Que hipo, Vale, esto para tirar. Cantos que xente se casa e aos meses se divorcia, un montón, É un mastibran.
Ah, Pideume casar, dixenlle que sí. Non chegamos a casar. Xa me tumbaste a boda antes. Si non nos casamos, nos divorciamos. Eu estou divorciada. A papasteada. Somos pareja por conveniencia. Pareja de hecho. No, de hecho non somos pareja. Tampouco, é verdade. Opa, está razón. perdón. ¿Qué alimenta? ¿Qué alimenta? Esto va a pasar, No, home. Que va, oh, cala a boca, oh, non me jodas. Opa. No, creo que non estás en No. Por qué? Vale. Pero despois hai chisme. No, Ah, vale. non hai chisme. Vale. Teño esto. Que din aí? Che de merda. Teño aberto esto. Hola, Garry. Isto estar cociñando. Que vamos ahora, hombre. Espérate un pouco, coño. Me falta Cristo, Cidramen e Davis están pedidos. Sí. Como que están De pedindo? man. Vos os dous. Eu non lle pedí nada a David. ¿Cómo no? Bueno, sí, pedinlle, cando lle comprei a vida, pedinlle o casco, porque non tiña, e que che pedín, é máis che pedín. Un besito. Non, un besito non me acordo. Pode ser que me deras, pero non che pedín. A mí gusta que me rouben os besos. ¡Qué romántico! Pois, direivos unha cousa, pero aquí quen lle rouba os bicos a quen é Davis a Cibran, Como Que? cando estuvemos na catedral. Porque méteme a boca, se gira un dobro na boca. Os collóns. Pero sei clip de eso, Hai Davis. probas deso. Sí, claro. Mostras. Están no stream. Douche autorización que a subas a historia. No, eu non. De cando te intentas dar un bico a Cibran? Que che fixo a cobra casi vos dades un bico na Pero non lle iba a boca? dar, home. Vale. Eso era un intento fallido. É que Eso era a promo. non se pode resistir. É que había cosas, Os meus- Había cosas, Os meus ritmos latinos. Ves, hai xente deste chat que estuvo presente nese momento. Tamén poden estar baneados neste momento. Pois banea. Xa empeza a amenazar. Eu sei. A ver, poñed un móvil, non me digo non leo. Aquí, mira, que non Leo. Pero é que queda pequeno. Bueno, un biquiño de vez en cando non fai daño. Así, tontorrón. No, David, mostra o problema. Que tal, Carlita? Que ya no quiero problemas. Como se ve? Me se ve, Escucho o programa por aí. Mi má, pero ves hecho unha joroba, me ponte de... Home, que temos a cámara aquí, sabes? Estou comodísimo, non me penso mover. Prefiero ter joraba. Vas banear a medio stream? Non se pode un ban barra ol. Ol. Pode ser. No, porque quedamos soliños. Pero Que sí. non se pode, non se pode. Hagan casco bonecino. ver, Aquí estou moderador de A ver. A Carlita 2 minutos. Vou un momento. 2 minutos solo. Sí. Trabajando en ello. Está bajando a ello. Vin hoxe o Canto IRL dixa? do outro día. 2 minutos Chulo, veces chulo. 120 segundos. Vale, un momentillo que se me peta un pouco. David, por baneamos a todos nun momento. Aí está, perfecto. Sí. Pase, puxenlle 600 segundos, pero eu quito. Son 10 minutos, deixo. No. Sempre porque... É que pobres, os pasa tamén, Bueno, que sufro un pouco que a vida é dura. Hai que curtir. Bueno, xa está. Va. Xa desbaneo o vídeo. Bien, iré bien. Vale, poñemos o móvil e facemos. Vamos, veña. Veña. Podes cociñar tamén se queres, Queres cociñar? Sí, coño, cociñamos todos. Pero... No, claro. Sí, de feito, pode ser o noso comodín. Déxame ver se ve ben. Xa estou a saber. Aténdeme... Vese moito isto. Pero sí, en plan, SMS, podemos Pero, apartar isto. claro, se estamos aquí, tens nos vemos ver as caras. Eu son a sola. A ver. No, solo un pouco solo que queda. E de rascar o cubo. Vale, podemos subir un pouco máis o móvil, incluso. Banea Álvaro. Que fixo? E de rascar o cubo. Baneo 5 minutos. Sube un pouco o móvil. Parece. Sí, dalle aí, como queiras. Ui, non sei que fixen, Ah, sí? Ou é moito? É que tens que ver tamén isto para a comida, sabes? Claro, pero si fajo. A ver. No, vese moi alto. O que mola é que se vexa Vale. os ingredientes, como cortamos, así, por eso me inclinei. Aí está perfecto, Pedro. No, vese moi alto. O que mola é que se vexa os ingredientes. Que cocer o cocido vai ser nos ver igual. Aí está perfecto, Pedro. Ah, xo canto mides? Mido un 85. Por culo te la inco. E a tu madre me la trinco. Merda. Vale. Que é eso? Os cascos. Claro. E os ollos,
Meu, pois busca algo. Ti tiñes unha merda destas para os ollos. Unha cinta negra. Ese non pasa unha chaqueta, non? Non, coño, Está. a cinta negra esa que tiñes. Unha diadema. Non tens unha diadema. A ver, É que... No, quería buscarlo, pero non sei por qué. deixadme ver. Tío, pois... Merda, que dirín? Que hai? Non se veu isto? Non é negro. Bueno, Vale. É que creo que sí que se ve. a ver. Deixadme ver. Perdí o mi directo, Merce. Por que perdiste o directo? Aí está. Só contra o... ¿Cuál es Todos cuál? de locos. Deixame ver. Vale, ves un pouco, a verdad. Eu diría de poñerse unha chaqueta, Que dime? Unha chaqueta, porque isto, mira. No, eu non vexo nada. Eu sin gafas xa non vexo ben, sabes? Como? Unha chaqueta, porque isto, mira. Krilin. Olvídate, Li, non, sí. non vexo unha merda. Li, sí, Krilin, li. Pero, tápalle, espera. Che poño de sentón, espera. Pongo un ejemplo. Claro. Así, xa está. Isto que me leva. Ai, ridículo tú. Yo ao revés. Pero, meu, Pero non, vai, ¿por qué? seguir. Claro, que non ves. Para, hostia! É falta o... Vale, pero espera. Está aquí o sombreiro. Ah. Tienes o mudo. Fai falta unha cinta para taparlle a boca. Pero non bajas da puta cabeza, Non hostia. tes... americana. Que Ai, tal, mi amor? uf. Espera un momento. Dame un segundo, que busco unhas cousas. Dalle, dalle. Pumba! Aí tes. Que parvo é que xa fiz Apóntalle das mans. Non vexo nada, meu. No, ahora non vexo nada. Hola. Que pasa? Sinto aire na cara. Aire! Que tal me queda? Ai, mi má! Cibran, malo pasar ben, ben! No! No, pero para, home. Antes non lle pegues así de unha, cabrón. No, nin de coña. Que no, aténdeme, que non che vou pegar de unha. Antes- Vouche poñer suave. Que no, que despois arrancas... Que no, Nin de que coña. no. Pero mira, Hostia, facemos mira. Pego meu antes e despois en ti. Que eso despois tira a mi igual? Non che vai tirar igual porque ten a miña grasa do pelexo. Unha polla. Mira, mira, Probamos. mira. Proba na túa. No. Como despois me dá Podes quitada. ler alguén o Lo chat? metes e como me dá despois a Donde quitada. está todo apagado. Vale, si se Merce. ve. Lento outro. Podes desbloquear isto, Promete, cho. Sí. Que queres que che dea todo? Gafas encima da venda, jajaja. Escoita de todo, cousa miña. Arreglado o lugar. Esta é grandísima. Hola, Anxo, hola. Verdad que sí, non sei por que puxo. Que di, pumita, Iria? Así. Ten razón, que Vai di? enganchar, pero que non vai Que vai dices, tirar porque ten Iria? a miña grasa da piel, sabes? Non. O A mí é que no. si poñemos o foco onde está o móvil, Mira. Toma. igual fai sombra daqui, Mira, a verdad. mira este. Pero que pasa? Mira. Pois que se ve no no directo. directo. Este pelo, isto O vai foco, moitísimo. Eu non poño A ver, vos agarrar Poño. vamos a venir aquí. No. A ver, vou darlle, a ver como se Dame ve. outra cosa para que non teño que falar, xa está. Non se ve, coño. Ah, bueno. Sí, a ver, Bueno, aquí, con esto pero todo estaba fai igual. antes. ese non podemos poñer aí. Pois entonces, Aí dame ves. para tapar a boca e xa Seguramente. está. Parte do Ou tipo. non tapo boca. No, non se ve. Bueno, non se nota. Vale, iso está. Vou coller un trapo. Non me des nada, eu non Está ben, iso está. Vai, así vese máis, Mira, Davis. espera. Home. Dame unha tixeira, vale. Corta un cacho que tiño cortado. Non se pode... Merda. Baixar isto máis. Está pegando unha tixeira, non é posible. Ah! Ai, Davis! Ten que ser máis pequeno ainda. Más fino aí. Mira, aquí Perfecto. te desean el mal, Anxo pon el matarratas cerca de Davis. Aquí yo. Anda. Aí non se ve, non? No. Perfecto. Está ben. Déjame un segundo, porfa. Saca. Aí, ten que ser minúsculo. Rollo, faroche unha tira, sabes? Tira de tanda. Na boca. Que verás, vas a flipar. Enseñade o que está facendo. Mira, atende. Casi parece. No, ponlo de bigote. No. Vale. Perdón. E si é máis largo? É máis largo? Tío, que máis? Coño, ben, todo sin tocho. No, que non quere, que non Por que quere. non? Non Porque vai doi. pegar. Non doe, meu. Que? Que non peja casi. Mira, Sí, coño. yo puxo No, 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 que non quere, que non quere. Bueno, Que vale. non lle- Pero que no, despois. Si el lo di.
A gente aquí lendo o chat, tiene que ser Anxo. Vai, iso está Anxo. Anda, soy el lector. Eres a voz. Opa! Tienes o noso comodín, Anxo. Vale, mi amor. Por esto Sí. voy. Deixasme o teu móvil para conectar o Bluetooth? O meu? Sí, porque así poño a música, é que senón... Ah, sí, Ah, claro. bueno, podo poñelo no meu, en verdad. No, pero sí. poño aquí, Si non poso directo... Gasto máis batería, merda. Pam, pam, O qué? pam, pam, pam. Como son? Murgual... Pois ábreos. Teño que desenchufar. Que con Bluetooth gastas máis batería, vais a checar antes. Non me jodes. Ah, eso es el loco, bueno. É moito máis El gracioso. susurrador de streamers le É llaman. moito máis gracioso así, tío. Xa, sí. Vai ser moito máis gracioso. Pero non podes falar. Xa está, posme música. Que, Sí, que claro. eso todo- Aquí que ira. Sí, Viva. home, a ver. Poño música de mierda. Mira, mira. No, home, tío. Poño que virar a todo, tío, con bucle. A ver. Tens un cabezón, ¡Eu! ¡Ah! Va, eso no quero. Que mierda é esa? A Beatriz. É a Beatriz. La Zoe. Non me poñas eso non quero. A ver, que queres? Boa mierda. Mira, poñoche... Só escoito. Ah. Está facendo sexo. Parece ben. Sí, está ben. Bloqueouse. Vale, veña. Eu estou. Ah, pero hai que ir polas cousas. Xa as levo eu. Mima, non escoito nada. Tu que barbaridade. Bueno, como é o funcionamento? Ven. Vale, donde Eso está ben. as cousas? Buenas deixar Para, aquí que para. se ven, vale? Aquí. ¡No grites! Aquí. Pero estou gritando, eu, non? Sí. Va, aquí está o melocotón. Espera, esto é unha pared. Isto é outra, vale, o stream ten que estar aí. Hijo de puta. Os platos, aquí fan falta platos. Ese de aí. Ah, empezamos. Sí, xa está. Empezamos. Vale, espera, espera. ¡Platos! Aquí. ¡Ah! ¡Para, hostia! Pero a idea é que escoller ou non, que non ves. Ah, pero voucho romper. Cantos queres, Davis? Un plato. Vale, xa está. Por Ok, ok. Pero aí ves eso. Sí, vese, mira, mira, mira. Vese, vese. Ai, que isto non ten... No, para! Ti, a ver de ti. Sí. Espera, para. Que mal. Que pasa? Ah, por que quitas Que esto? está, que no, para. Que se vai cortar. Saca de diante, ó. Ay, mi ma, come la cabeza. Isto é mayonesa. Non entendo. Non sei que cojones quere decir. Vou abrir eu. Abro. Non me grites! Para. Que estou cerca! Para. Non estou a 6 metros! Bueno, abrir eu, non. Bueno, vou abrir a lata, vale? Que pasa? No! Que Que se abro vai eu! cortar! Que non me corto, coño! Ah, toma. Déixame abrir. Calade todos. No, non abras, Davis, no, que no. Que me deixes Verte non escoito. Non, non teño 3 anos. Non teño ollos, pero non teño 3 anos. Déixame abrir eu. Deixadme abrir. Vas a cortar. Meu, non sei abrir unha lata. Abro lata de atuns todos os días, mira. ¡Ole! A ver, hay que darlle un utensilio. Dalle aí un tenedor. Corteime. No, Corteime. no. Pois ahora mete no cu. Que son así? No, non podes meter a man aí. Non podes meter a man. Dame un tenedor. Tenedor. 3. Tenedor. Toma. Pero, no aténdeme. Non metas a man dentro da lata porque... Non vou meter a man dentro da lata. Uf, que me doe o tobillo así, Meu, queres meter a man no cu? Pois fai no ti, puto mudo. ¡Mima! ¡Ay, ay! ¡Liberación! No me entero de nada.
Espera. Está aquí, espera un momento. Xa, fago eu. Esto hai que abrir. Sí, hai que sacarlle o O tapón. Sí. Ai, mamá. Ainda fago mellor o sego que vos escuitando e vendo. Ah, Espera, porque Nótase. hai que mezclalo co atún Nun plato. Pois dame plato. non sería mellor un destes? Claro, non escoita. Non sería mellor nun destes? Sí. ¡Ah! ¿Qué me metes? No, yo puto normal. Non vexo nada, perdón. Estás ben? Sí. Isto ten moito aceite, isto vai manchar moito. Estoy que No, Davis, esto no. Deixa cabra Cibran. Se me está Toma. poñendo na man o puto mono. No, pero é para que sepas o que vas a facer, creo. Ponche na man para que sepas. Dios! Que ponche na man para que sepas que vamos a mezclar o atún ca mayonesa. Como se estás escuitando o panorama? No, estou escutando Ortiga, no? Sí, verdad? Como toses estás mudo? Que fostes a muros? ¡Davis! Non vexo nada! ¡Ánima! Que reventou? Non rompí nada, non me jodas. Non rompeu. É que non vexo nada, controládeme. Ai, me cago en Dios. Debes, Mete aquí, no? Ah, pero hai que escurrir o aceite. Estou escoitando, Dios! Claro. Vos escoitades o que estou escoitando? Que mato, papando. Se está a tope, ó. Me cago en Dios. Que canción queres que lle poña? A ver, dime. O tenedor. Algo de Skrillex. Ah, Skrillex. A tope. Que son eso que revientos tímpanos. Bangarán. que temón este, no? So trauma points to waste. O masaje capilar, ¿por qué exactamente? Vome quedar... Ai, mi má. Que pasou? Mandoume Iria. Que se non ves, di. Non vexo nada. Da igual. Ahora Así hai mellor. que mezclar o atún. Dime Iria. Co Anxo, mayonesa. porfa, tires gafas a Dani Pero hai porque que por debaixo machacar non linda. antes. No, pon máis anda, ó. Non vexo nada, pero é máis gracioso. É que non vexo, xente. Non vexo nada. O xa, unha hostia. Hijo de puta. Ven aquí, ven conmigo, está aquí, ven. Hola. Ven. Meu, que me botou mayonesa nos dentes. No, Botoume mayonesa nos dentes. Donde é auga? Mira. xa o sei, home, que eu vexo, che payaso. Pero non tes nada, non tes nada. Agua. Ai, hostia. Aquí, aquí. Mi madre. Vale, espera que che den. Secar, secar, secado. Espera. Dios, é que ti sabes o que estou escoitando. Aquí. Prima, parece... Eu non se fixe nada. Parece unha remachadora. Mi má, eu mato ese que do sejo. E pobriños a todos os sejos, eu vos digo. Mira as moscas que echan aí. Xa está, non? Volvesme a facer eso e meto cho mayonesa no cubo. Xa está. Vamos a mezclar o atún ca mayonesa. Vale. Ai, que susto. Bótalle a ti, toma. Toma. Para, que eso é atún. Esta é mayonesa. Telo que Vale. abrir. Para. Davis. Non apretei! Dexe de gritar! É que teño perdido moi alta, non? Dalle a mayonesa.
No. Non podo. Ese me... Dalle! Pero aténdeme. Está botando na mão, tío. Xa! Dixen dalle! Estou cego! E non notas que tes a mayonesa na man, puto, normal. Bote no plato. Más. Iba, que suena de Más. esa cajada. Para. Lava a man. Ay, mi mamá, parece... Me cago en su puta madre. Non sei quen foi. Ay, me cago en su Joder, puta hombre. madre. ¡Echaste Sancho! Equivoqueime, eu vin alguén, o sea, escoitei alguén. Era por vengarme, perdón, Anx. Eso, Culo, Ves las mans. Culo, eso sale, ó. Sí, aquí Ya anda está. un... Mira, Sí, mira. hombre, sí que sale. Ahí va, no sé quién. Mira. Eso era para Cibran, que Pa secar. Escoitei alguén aí ao lado. É que Cibran ve, no ti non. Xa o sei. O de Cibran esquivache. Te jode. Ah, pois Anxo non me esquivou. Hombre, porque fuiste muy rápido. Claro. Hijo de puta. ¡Para! ¡Cibran! ¡Para! Dios, é que... Como se colla? Téñesme- Ai, Como se colla, mátote. téñeme a cabeza atrofiada. Dame, damos mans. A ver, mi madre que me manchó. Ti non estás facendo un carallo. Non faz Está nada. tocando el huevo. Ai, os huevos tocaste. Para, ven para aquí, ven. No, ti vas a parar. Sí. ¿Vas a parar? Sí. Vale, para. ¿Qué es esto ahora? No, a ver, Beatriz, non me poñas. Non quero. No, porque escoito. Ah. Porque, ya seguiu chingan. Que tonto. Ven. Ponlle ven. Skrillex, a Para. muerte. Vale, mira, Bueno, Davis. Nine. Está aquí Cibran. Non lle pejes. Non me jodas. Mi madre. Esta sí. To. Está mezclando o atún con mayonesa. Así. Un poco. ¡No tengo música! ¿Cómo no? Ahora sí. Ah. Vale. Ahora, Davis, mira, aténdeme. Vas a coger a cuchara. Non estou a 10 metros. Estou ao lado. É que estou falando moi alto. Vale. Vas a coger. Isto é un plato. This is a plate. No, para. Vas a coger a cuchara o tenedor. O tenedor. É que eu non estou falando así. Mira, colles o tenedor. E remexo. E diante túa tes os melocotóns. Entonces colles e co tenedor colles un pouco da masa e Así. mételo. Sí. E Mételo mételo, no medio. pero espera un momento, porque teño que vacialo un pouco aquí. Espera, Ahora. Ah, pícame a cabeza. Ahora. Xa está. Ahora. Colle un pouco. Mira esto. Vale, para, non levantes tanto, me cago en Dios. Outra vez colle outro pouco. Un pouco, e ahora, adiante, un pouco para adiante, túa. Un pouco no, para adiante. Eso é dereita. Baixa, e aí vacíalo. Mi madre. Pero non podes pausa o plato e colle o melocotón ca man. Oh, E que asco. rellénalo. Parece unha teta. Mollada. No puede parar, tío. Parece unha teta mollada, Ti escoitame. Ah, que non me escoitas. Parece Non unha... estás- Parece unha teta mollada. Mira o que escoito. Isto xa está, para comer. Isto é unha merda, Bueno, ainda quedou ben, Isto podese comer. Meto na boca. Meto na boca! Como? Todo. Non sei. Sí. Está rico. Non sei. Está criminal. Jústache. A que está rico. Ves? Oi, que me achei que daba agora. Que é o melocotón? No, para.
Dame Vaya liada. para limpiarme. Mira. Esta servilleta aquí. Méteme na auga, oh. Que asco, Pero, tío. por que estás encollido, meu? Entonces, Meu, dame Ahora agua, ti. agua. Mira, aquí din que é mentira, que eso non está rico. Tá bo, ahora ti. Pero, rellenámoslo. Ese no. Un pouco. Queres? Podes probar... Bueno, que está mordido, non queres, non? Un trapo. Sí. Tampouco fai falta ser tan escrupuloso. Tampouco... Toma papel. Tampouco... Non fai falta ser tan escrupuloso. Estou falando moi alto, no? No. Un poquito. Estou falando alto. Sí. Estou falando alto. Ai, que asco, por favor. Pois... Ti proba un pouco así. Si, non escoito. Pero guai. A música. Ai de rave. Que? Que tal? Está ben. Está rico. Ora ti. No. Sí, claro. Probo. Eu non sei por que Sí. feito se eu escoito. Non cae. Mima, que... Mima, que eu non quero isto, Eu teño que ver este stream despois, porque non estou vendo unha merda. Isto é moito, Eso está bo. Está rico eso, Do 1 ao 10, canto lle Está das? rico. Que faz? Un cat. Que faz? Escoito algo. Ti canto lle das? Para. Do 1 ao 10. Tranquilo. Faz! Que pasa? Stop. Que faz, meu? Non estes nada nas mans. Eres un dramas, Dave. Canto lle Como que das? son un drama? Canto lle das? Ai, oye. Que casi me desmuñeca. Canto lle das ti do 1 ao 10? Un 7. 7 e medio. 7. Que facedes, meu? Nada. Joder, que me estou peinando. Que está, Hostia, acertei os Non me tres. dá... Non che gusta? Quero escupir. No. Trago. Pica nos ollos. Vale. A mí gústame, Pues ¿Por qué? meto por la cona. Como? Que chupe? O melocotón? O que? Que dixo? Que o metas pola cona. Como? Que o metas pola cona. Que lle sople? Que o metas pola cona. Que teño? ¿Qué es esto? Cona. ¡Ras! No, non me gusta. Cona. Metes. Cona, metes. ¡Ay, que me lo va a mano, Marta! Ai, tratadesme mal. ¡Dasme veneno! Hostia, pero non me agarres así do pescozo, que tes? Que non vexo nada. ¿Qué? Ti eres anxo. Son... Ese cibran. Este é Cibrán. Davis co triángulo Illuminati para decir cona. Cona? Bueno. Más ou menos. Moi aberto ten que estar. Eu non son fan disto, É papuda. Hoxe é o único día que estás calado, menos mal. Era hora. Au! Que Pero pasou? por que me tiras basuras? Caeu me algo no pantalón. Non che manchou nada, meu. Non está manchado. Vale, xa está. É que eu non vexo. Que faz? Que me limpie. Quero que che caeu no pantalón. Ah, Un cacho de papel. que escalofrío. Que? Ahora come ti! Eu? Que comas! O melocotón? Ñam, Pero ñam. que teu chea. Dame, Juan, cómelo. Comes. Estou chea da pizza. Cómelo. Comes. No. Estou señalando ben. Pizza con jamón, piña e melocotón. Comes. Espera. Espera, déixame falar a min. Escoita. Ti comes... Comes, Comes. No. Comes. A ver, que non son A ver. Ti... Eu que como No. hamburguesas. Vas comer esto ca pizza. Pola cona. Que vou... Pola cona. Pizza
con esto. O melocotón na pizza? Sí. Na cona. No. Na cona. Na que? Na cona. Que dis? Na cona. Que di? Na cona. Na. De cona, de conation. De Que na, Teo. cona, cona. Cona. Si, entendinche xa, Na cona. Entendinche xa. A ver, pues repite. Que eu como na cona. Entende? Sí. Mira, pero estás escuchando musicote, Mi madre, teño que ir a gais despois de isto, é que non escoito... Mi madre. É unha tradradora, tío. Coxa é sorda. É como, mira, se meu pai estuviera aquí cunha rebarbadora ao lado, pois o mismo, teño na orella ahora mismo. Estou gritando moito, non? Cando É que fa- non me escoito, joder. Cando faga clips do stream, voulle ter que baixar ao menos 20 decibelios. Cando? Non me toco. que ti non estás sordo, que non grites. Pero que para que me Que di? Que lle queres dicir que lle digo eu? A que? A ti? A min que? Que che queres dicir, lle queres dicir ao final? Ah, que fales a modo, que fales baixo. Eu tamén. Sí. Os dous, baixo. Porque eu non escoito, pero que ti sí, cabrón, entón estás gritando moito. Pa que escoites? Pero que... Ti escoitasme? No. Pois teño que gritar. É o atún! Pero un pouco. No, no, come todo. Bora. Meu! Chuspiume na cara, meu! Chuspiume nos dentes, meu! Que asco, joder! Eres un puto porco, meu! Que... Hijo de puta! Meu! Que me están tocando os huevos? Oiches? Non manés. Chus... Pois eso. Chuspiume na cara! Bérralle! Como? Bérralle! Chuspiume na cara! Psi. Que lle fixetes? Chuspiume na cara! Que che tocou a gaita? No! Que me escupiu! Que botou un lapo! Escoitas! Ti escoitasme? Merce! E que? A min, falame a min. Si! Cibran! Chuspiu! Faba! Como No! antes? Escupitajo! Japo! Japo! Ah, ao soplar. Japo! Non, eso non é nada. Chuspiume na cara! No, porque foi soplando, soplou, fixo... que non. Verdad. Eu só lo corroboro. Están dicindo algo do chat? Porfa Clip le escupió en la gaita la familia menos disfuncional de Galicia. Canta xente mirando isto? Que estou chorando. Que é chora? David, 80 chora, ti personas. choras. Mi Ah, que non ve. Leo yo. Que non ¿Qué entendo. quieres? ¿Qué quieres? Que estás chorando. Que él está chorando. Que él ve por los hoyos. Non vexo nada, Ves? Iria no. díxome que lle sacara as gafas. Non Que lle vexo sacara nada. as gafas. Que me queira creer que me Que lle crea, saques os senón... ollos. Que non vexo nada, meu. Ahora sinto aire. Pero que non vexo absolutamente nada. Como me dedes unha hostia vou vos dar matar, Para! Que anxo! Que anxo! Cago Para. en Dios. Que trampullero! Para que teño tenedor na man, Báixalle. Báixalle. Que che saco os ollos co tenedor. Ten cuidado co mellor queda sejo, de verdade. Pero pincha a Cibran, que me Non está... vou pinchar a ninguén! Para, oxe a música. No! Non sería música, tramposa, tramposa. No! Mira! Verdad. Ponlle algo máis resonante. A ver, algo Ponme quedar sin oídos! algo máis resonante. Tade quietos. Ledo chado, que din? Queres comer máis? Eu xa comín co atún, É verdade. Estou berrando moito, non? Xa comín co atún. Pois a España todo. Para baixo, xa comín coa tú. Eita. Acaba. Non quero máis porque xa comín. Ui.
Hostia, hostia, Buah, pero tío, cheira. tú, me cago en Dios. Puto asco. Baila un choto en el estómago. Ay, por favor. Que cheirou Vou vomitar, caro. Cheiroume ao queixo. Ao queixo da pizza. Porque sabía mierda. Ao queixo da pizza. Oh, O queixo, o queixo. O queixo. Espera, mira. ah, Ok. Que me metes o dedo O na boca? queixo. Xa, o redondo. O redondo. Que Mira, queres? mira, mira, esto. Xa, o queixo. Se tal yo Non queixo. cheirou o queixo. Cheirou a peixe podre. Pois é o atún que está malo, lo. Pois entón vou con... Meu! Era o puto queixo, tío. Estás facendo por callar. Non tal! Era o Acaba de coller o Cibrán porque é un tonto. Puxo-me o queixo na man. Cheira a man a queixo, meu. Sois uns fillos de puta, Que andades a facer? Nada. Ahora mismo, mira, vouche describir. Estou eu, a túa man dereita, Eso sempre. están de frente. Ahora non tes a ninguén de frente porque se foron. Non hai nadie. Eu a túa man dereita. Encantada. Ese é Cibrán. Vai levar un ostión. No, porque vos boto fora da casa. Pois leva fora. Pero voulle dar. Por que te vas? Que chora? El? É un chorón. Xa. Quero agua. Agua, water. Watermelón. Ah, Pero se estaba bao, dame un vaso, coño. Que faz, meu? é agua o que hai na botella. Pero, É agua. pero... Dame un vaso. Dalle o seu, toma, dalle este. Eso. Por que non bebe? Señorito. No, pero está do sumo, tío. Pero é seu vaso. Ten auga e zumo, non son subnormal. Que me acordo que non o bebín de todo. Bueno, era unha jota o que había. Bueno. Pois non bebes. Pois bebe ti. Pois non bebes. Vale. Hostia. Dios me libre, Vaiche- Dios me libre quedarme así, mátome. Vaiche dar zumo ahora, En verdad, pum. Eu me con Cibrán comunicándose por Davis, con Davis, por señas, estando cego. Isto ten alcohol. Que alcohol de que? Si é zumo. Ai, mi má, que ten ahora? Isto ten alcohol, meu. Meteulle algo de licor ou algo así, ou caño de ervas ou... É que é pesado. Non me atrevo a beber isto porque non sei que estás metendo, meu. Bebo tú. eu. Pois bebe. Eu quero beber un pouco, dasme, sí, dame igual. Este é a man de... Dile que eres un dramas. Este é a man de Merce. Este é a man de... sei distinguir as mans depende de quen va de, Da de mamán, eu distingo de quen é. Este é Anxo. A miña man. Ah, que é... Este é Merce, moi pequeniña. Que escupitajo. Si, son unha polla, meu. Estou cego, non sordo! Meu, que asco! Tío, lava aí a auga. Espera, para. Non me toques, puto Para. porco. Ven. Non fixo Teño, nada. Cibrán non teño fixo as nada. mans molladas do grifo da agua. Vale. Vale. Metes aí. Está seca de todo. Dasme unha servilleta, por favor. Esta está toda babada xa. Xa, pero vaiche, mira. Tranquilo. Por favor, relajadevos. Foi el solo ahora, Como me vou relajar se me está gritando? Que dixo? Merda. Merda. A que eso entendes? Merda. Que dis? Merda. O que sale do cu. Musicote, Paramos xa, é que non... Que? No. Pequena, que tengo a picha pequena. Más. Cociñar más.
máis, que quere máis, pequena. Que ten pequena. Ainda máis, pequena, moitísimo máis. Enana, diminuta. Pequena. ¿Qué pasa? Que? Nada. ¿Qué pasa? Ahora. Sí. Sí. Non podo de mo pé. Ah, é verdad. Por que me agarra a cabeza? Non sei. Teño o pé mal, non me podo mover moito. Tens fiebre. Non entendo. Sí que é... Tens fiebre. Que? Tens fiebre. Que di? Ah! Pero por que me dan na cabeza? Ah, pon aquí. Es que non pensei a merda. Mira, pon no chat que me dijades un trabalenguas e que eu cho dija. Vale. 3 tristes tigres. Nin de coña, olvídate. Olvídate que. No, o vas máis a modo imposible, meu. 3 Tres. tristes. É que se xa mo sei. Pois A ver, outra dío, frase. 3 tristes tigres tragaron trigo dun trigal. Tragaron! Comieron trigo nun trigal. El que de los sentrigues... No, No, no é ese así. es lo de la... 3 tristes tigres comieron trigo nun trigal. El del sen... No, como coño, non sei como é. Pablito clavó un clavito. ¿Qué pasa? Merce. Estás aquí, coño. Ai! Que? Pablito clavó un clavito. Machacar. Pablito clavó clavito. Apuntallar. Amudrallar. Pablito clavó un clavito. Clavó. Sí, un clavito. Un Ah, un clavito. ese. Pablito. Pablito clavó un clavito. Un clavito. Clavó un clavito. Pablito clavó un clavito. ¿Qué clavito Dice, ¿no ven? ¿Qué clavito clavó? ¿Qué Pablito clavó? No, ¿qué clavito Pablo clavó clavito? Pablito. Clavó un clavito. ¿Qué clavito clavó Pablito? Pablito clavó un clavito. ¿Qué clavito Pablo? Pablito clavó un clavito. ¿Qué clavito clavó Pablito? Pablito. No, para. Pablito clavó un clavito. ¿Qué cablito? ¿Qué clavito clavó Pablito? Outra. Ahora no sé. Outro! Queres outro? Ou unha frase. Abella. Ai, que susto, que? Abella. Por falta de macho, Películas. meteu polo cu o mango do sacho. Abella. Andador. No, vamos a facer películas ahora. Abella, unha abella. Ai, para, que se me parou a música. No, parouse a música. Para estar a ti. No. Fala un pouco máis baixo. Abella. Andar, mal. No, a ver. Un maior, unha persona maior. Sí, unha abella. Pero... Abella. Unha cona, unha bella. Abella. Bella. Meteu polo cu. Fregou. No, Flipouse o cu. polo cu meteu pa dentro. Meteronlle má polo cu. No, amás no. Como? Meteu polo cu o mango do sacho. Había unha bella que meteu polo cu. No, había unha bella. bella que por falta de macho meteu polo cu. Todo mal. Estou sudando. Este xogo gustame. A ver, Outro, Cibran, que ti sabes moitas desas. Películas. pero falade un pouco máis baixo, que teño música baixa. Pero si eres tía que estás gritando. Eu?
Ti, Pero coño. estou gritando. Davis, Oye. No. Davis. Ah, Poden quitar que total... había... No. Podes quitar a venda. Total, xa acabamos de cociñar. Tamén é verdad. Queres as gafas? Buah. Wow. Canta claridade. Tú, mareado. Tes... Os chorosos, Home, estaba me chorando con eso e... Eso é sudas. Xogamos. Sí, Sí. sí. Eu quero xogar. Películas. Vamos falar xa, todos os huevos. Sí, vamos falar. películas. Xa vos pode estar gustando Si me esto. gritas tanto, acábame entrando. Vale, ¡Película! Xa, pero vale, Vale, xogar. película. Mímica. No, pero si estou che escoitando. Vale, pero mímica. Pero non faledes, o sea, Claro, no falé. porque... É que, Davey, solo te digo que Cibran se aprovechó de ti, ¿Qué dixo eso? que te metestes polo cu. No. Que dixo? Non escupina, man. Ese é un mentiroso, Fíjense, ese é un sí, mentiroso. Píqueme na cara. Pero foi sin No, querer. no fue sin querer. Despois dinche co papel na boca. Resoplou o rollo. Co papel sin que A min dame medo todo. Pero despois, cando fixo o sonido de escupir, non tiña a man mollada, a piola, non tiña a man seca. Que tú que ia mimar eso? Tocache todo a caín, tocache no ti todo. Vai. Vaya por callar. Caín, tocache no ti todo. Hai sangre. Ah, non, é unha flor. Me falta que Vaya por callar. Buah. Xogamos. David, non te fixeron nada. Deronche a hoja e deronche o zumo. Dinche zumo normal, retrasado. Vale, vale. Vale, a ver. Xogamos. Mímica. Donde saco algo? Ponme máis música, é que isto está tudum. Ah. Vale. Casi fa mímica para que música. Pero... Ai, joder, que me reviro o sope, cabrón. É verdade, perdón, olvidei. Estás ben? Sí. Aí estás mellor. Mímica. Pero que... Unha frase así graciosa. Películas. Películas, Claro. que película? Os Minions. Os Minions. No. Non podes dicir o nombre. Mímica. Mímica. Ah, vale. Tens que imitar. Vale, non escoitaches nada. Si me falas en ese tono, no. O que dixen antes, escoitáchelo. No, Veas. pero... cando me baixa a música e ti estás falando, si que te chego a escoitar. Illuminati. No, Contaxe coño. non máis jodido. As dúas. Para mí mala. Teñen un ollo. Que non chilles, Non podes falar, hostia. que Pois mímica, vai é ti. silencio, meu. Que é mímica. Non chilles. Pois axúdame. No, fala ti solo. Van, axúdoche. Un burato. Un prisma. Un prismáticos. Ah, os Minions! Ah, escoitouse nas rodillas no stream. Vale. Porno. Ah, Titanic. Porno. É que... Nacho Vidal. ¿Por qué estaba así? No, estaba pito Está culo, así, tiene está así. pito culo. Está así. Tiene pito É unha culo. película que fa máis que pito culo. Que máis? Donde estaba? Rápido y Furioso, Fast and Furious. Rápido y furioso, que se pega ¡Ay! Más, quero más. Gústame este xogo. Ay. El Resplandor. ¿A que sí? ¿A que sí? Que bueno, El silencio de los hombres. Está difícil. Sí. Ve. El jorobado de Notre Dame. ¡Sí! ¡Sí! ¡No! No respires, no hables, mudo, mudito. ¡El de los 7 enanitos! ¡Cállate! No. Ve. Espera que se Ve. me parou a música, escoite o balido da abella. Ah, bueno. El silencio de las ovejas. Ese no, non é mi número. Esa é a parte 2. Casi. El Caperucita Roja. No. É que non había unha abella. Cállate. No. Silencio. Todos callados. No. Fantasmas.
O que dixetes antes. Silencio. Sí. Cagoche. Dixéchelo antes. El Resplandor. Silencio. Sí. ¡Cállate! No, silencio. Silencio. ¿Pero de qué? De las ovejas. Sí, pero É un equipo de fútbol tamén. Un cordeiro. é verdad. Sí, sí que vai sacar. El silencio de... El silencio de... Dido rollo. Baggio. El silencio de Baggio. Sí, xusto. Non vi esa película. Sí que vi. Pero é conocida. El silencio de un cordero. El silencio de los corderos. De las ovejas. Cuidado, No, mira, outro. Joan Pradels. Ah, espera. Coche, con agua. Me sirve. Cazafantasmas. Otra. Non sei. É que é difícil, ahora non se me ocorre nada máis. Non, coche, por aquí. Sí. Merce. Drive to London. No. Yo a Londres y tú a Nueva California. No. Máis básico, no. Ah, H77. No. 77, detective, el agente 007. No. Cars. Non sei. Sí. Cars, en Londres. No. Ah, sí, Cars 2, sí. Sí. Cars 2, sí. Como é? Otra. Non si viste Prada. El diablo. Pois é complicado. E non ten un bolso de Prada. Xuga para aquí hasta en por él. A Ten aí todo un gas. Louis V. A todo gas fixéxelo. Sí. Propoñía de pelis. Mi primer Luigi. Pero non hai ningún bolso por aquí. Sí. Está ali na bolsa blanca. Ah, sí. Velo. Ah, mi primer Luigi. Vome sentar un pouco. Las divinas, patito feo. No, velo. No. Monster High. Sí, xusto. Monster Hunter. Ella es una diabla, carita buena, pero es mala. Louis Vuitton. Claro, sí. Duki. Esa é No, jodida. no, a ver. Esa é jodida. El diablo de Praga. El diablo de una camiseta. No. El diablo se viste de puta. No. El diablo de tacones de aguja. Joder. El diablo vestido de Louis Vuitton. No. Estás moi longe. Givenchy, Gucci, de Gucci, Está muy de longe. Prada. El diablo vestido de Prada. Casi. El diablo que se vistió de Prada. Ahora, el diablo vestida ahora mismo de bolso. ¿E que é outra marca? No. ¿Cómo no? Son normal. Dixo Prada antes. Sí, Pero pero esto no esta es no, Prada. esta no. Xa. Mi primer Luigi. Pero cal é a peli, no? El diablo se viste de Prada. E dixo Prada, por que dices que no? Pero Pero, por que non non está dixo dicindo ben. ben. Dixo Prada, xa. Pero que o dixo mal. El diablo vestido se viste de Prada.
Ponte más para aquí, que no se te ve. Xa é moi merdido. E vai que mata. Bueno, non ten. Ahí. Aquí estou ben. Mima, que calor, Buah, Sí, perfecto. estou a morrer. Aquí. Pero que aí cifra, bueno. É que teño que cansar o pé, cánsaseme o pé. Queres unha chuche? Ah, bueno, non me escoita. Estivo guai cando cociñamos. Sí. Estivo chulo. Sí. A ver, Oye. eu non vin, pero polo que di... Muchísimo calor. Justo o vos. Pedín. Pon a Merce ao revés do chat. É que non vemos o chat así no móvil, como vedes vos. Davis vaise despollar editando esto, seguramente. 897 vídeos salen de aí. Fácil. Pua, como me gustou tan calado, Buah, vai con moito calor, Sí. Este está de rave ahora mismo. Está desquiciada, Estoy maltrajando. Decidesme máis películas. Hostia, non mueve. Garganta profunda. Pero non faledes. Garganta profunda. Eso, como Ou se falas, non fajas sonido. Que tamén, eu dentro dun pouco teño que quitar isto porque estou loca. Podelo quitar. Si facemos mímica, podelo quitar. Ah, tamén, pero vas a facer mímica, non vas a decir palabras. Eu non digo Intentarei, palabras. Vale. Quítoslo. Quita. A Ai, xente... que alivio, Dios mío. Enseñache esta Por porquería a favor. xente. Justo. Enseñache A desde. música. Mirade. Joder. Que ascazo a cousa aí. Mirade. Vai a lavadora, tú. Mima, que... Ah, Que a min dame moito. mi agitei moito. Buah, que me doime a... Normal, vai a repente te garganta. mataran, amigo. Porque non eres capaz de escoitarte nada. Sabes que parece? A masilla para as paredes. O mi madre, toma os oídos. Sí. Que paz, que A mí silencio. toda barrija, De reírte. No, de comer esa puta El mierda. silencio de las ovejas, Esa El silencio. Pero podemos xogar outra vez. Vale, pero movémonos de sitio, imos por sofás ou... Sí, podemos movernos. Vale. Sí, podemos movernos, sí, de feito movernos. Espera, pero recollemos un sec con esto antes. Vale. Pero eso recollámoslo antes de marchar, ó. Como que ellos. Vale. Trae a luz, Eu Anxo. quería un poquito de agua. Eu tamén. Vale. Ai, Isto onde o poño? pois non sei, é que estou mirando onde... Poñerei, mira, onde poñeste o móvil, poño en vertical, por se o quero sacar para TikTok, sabes? Que estou pensando no content. Porque ese está guapo, tío, de adivinar películas está chulo. Eu podo sacar de aquí, Da igual que se vexa... Pois ten 0,5 ten para mover. Que se vexe cortado. A ver, mira, mi Merce. Hola. É que Bueno, aquí a dame luz un pouco dura, Pero Hai que dame poñerla dame dura. de frente, de frente. Por Bueno, onde aí. está o móvil. Pero hai que Aí. levantar o trípode. Como se levanta este trípode? Levantando as pestañas abaixo. Ah, claro, Abaixo. sí, é verdad. Ai, mi man. No, pero antes subías. No. Isto. Donde hai agua? Aquí. No grifo. Que teño? Ti sabes, mira, vou a contar unha cousa. Déixame falar co chat un segundo. Fálalle. No que non me están vendo. Tes o móvil revirado. Tanche vendos, apareces aí. Estás me vendo. Hola. Ai. Porque estou cansada de todo. Sabedes que me pasa, tío? Ahora como non me movo, ni fago unha vida activa, levo unha vida de sedentaria. Bueno, que que parece levas... que... Canto tempo levas? Levo moitísimos días aquí 4 días. encerrada. 4 días levas. Moitísimos días aquí encerrado. E como levo unha vida que ahora mismo é como se vivira en United States de América, porque como hamburguesas e chocolates e mil merdas, No. teño a cara che de granos, tío. Uy, perdón. Porque claro, non me movo nada. Solo vou a rehabilitación e fago un pouco de ejercicio, vos? Pero non normal. Porque non ten sentido. Vou ler o chat. Chégatala. Sí. Coxa. Sabes que onde puxeme nostálgica cando vi os vídeos editando o vídeo que subín? Acordeme que dormíramos na mesma habitación. Éramos gemelos de cama. Ah, cando fomos a... Cando fomos a Gijón. Gijón, Fomos sí. compañeros. Mima, que ben o pasáramos. Sí, ves moi ben. Mima, buenísimo. Ai, mima. Porque ademais chegáramos, acórdame que chegáramos da ruta e puxera este tío día siguiente. A ver, nunha situación normal e tal,
Oye, se quente podes meter outra ruta. E mirámonos ti e eu e diximos, no. E faz un. Sí, casi. Sí. Oh. David, que fai 400 km na bicicleta un lunes e o martes fai 350 por soltar as pernas. A ti doía o pé, cuidado. Eu teño este. Pero, Ah, Iso é malo. pero se jodes o esquerdo non cheo dereito. Xa. Por lo que sea. Non se pasa. Vale, xogamos a películas? Ou a que queres xogar? A min propuxéronme un que preferirías pero de bastadas. Non se pode poner tuis na tele? Quen che dixo eso? Podo poñelo. Pono. E vemos o directo. Sí, vemos o claro, é chat. verdad. Como que devastadas? É que non me vai contestar este muchacho ao instante, espérate. Espera. Non hai ninguén no chat que se chame The Hookes XL, pode ser? É que se me Cristian, contéstame, por favor, se estás vendo o directo. Hai calor, Por eso briga un pouco. Non, estou morto. Pecheia. escuitaron as rodillas esta no chat. Pecheia. Pecho. Que rodillas? No, pechei. Cando me Ah, agachei, pechaches. sonaron as dúas rodillas. Sí, hizo... Sí. Escuitaron esta no chat. Tes calor? E agora Queres muller. un abanico? No. No, vale. A ver, isto que pasa Isto aquí? para dormir, Non, home, está... Eu canseime de aguantarvos, claro. Va de berrar, me cago en Dios. Meu, pero é porque non me Valía- estou valía para a escoitando. feira. É que tema fragante, Normal. Non sabes como berrabas, amiga. No, pues ti, menos mal que Para que me estabas certo. escoitara, para que me escoitara. Pero é que, Pero é David, que non che vou o escoitarme. chiste de que leve cascos e non escoite, precisamente, é que non escoite. Tamén é verdad. Que non hai internet nesta puta casa dos collóns. Ah, é verdad. Ai, que Mimas, todos estos huevos, por favor, compañías de telefonía, traédeme fibra a esta puta casa, que en Big 25 sigo tendo ADSL. de vidrio. Sí. Por favor. Non hai internet. Pero desenchufaches o paradito antes de Sí, enchufar. 30 veces. E E o de de arriba? arriba tamén. E non vai. Non. Ache máis. É nada máis que queres que lle Ache faga. máis. Chamei 40 veces. Pon o chat aí. Pois hai que chamar outra vez. Ese non te caen. E van 33. E me come Canto vai de stream? Non sei, Vou ver pero... a batería. Ah, eso, mira. Mira se non enchufa. Porque estás aquí para enchufar, Mi má. Asfixio, me. Vale, a ver. 30%. Vai ben. Sí. Dentro dun pouco. Vale, a ver. Podemos xogar a un que preferirías... Uf, que non sei falar. A un que preferirías de bastadas. Pero... Eu non Donde, teño- donde está ese link? Ah, non sei. Como onde estás ali? I don't know. Carallo. Como busco eu eso? Ou a que adivinar películas? O que preferiría estaba guapo, Porque aquí non hai que moverse. É que eu, mi madre, estuve ali de pé, xa fixen rehabilitación 30 É que vai veces. ancho, pasamos... Claro, pero fai falta, busca ti, Anxo, é que fai falta outro móvil para mirar o Queda ben chat. de salud, entendida? Queda ben de salud? Sí, está, calle, iluminación aí nese cacho. Hai que pintar a parede da casa, vale, non o dixades no chat porque é o que hai, vale, vamos a seguir. Son as sombras. Pero non tanto que sabes. É que fai extraño. É que fai extraño. Que vai, é que non é a parede regular. Ten esquinas así a casa. O de poñer o móvil na cabeza. Ah, o de mímica, pero hai xe que mover. Pero mi No. non son bastadas, Sí. Porque no de poñer o móvil na cabeza hai que pensar. e xa non- Pero non como estou a buscamos? pensar. Estás buscando ti? Voy a preguntar a ChatGPT, coño. Claro. Pois está, Xa se pisa todo. Dille que se pone unha lista claro. Claro. de chismos. ChatGPT elabora una lista con preguntas para el juego que preferirías que sean Extremas. extremas, subidas de tono, Con contenido con explícito. humor, claro, con contenido explícito, que humor negro, Sí. con humor negro. Heavy, sí. Pero escollemos, a ver que sale. Al palo, o de escribir non era unha opción, Uf, no. Canseime moito de estar a lavarlle as mans a Davis. Eu que puto solo teño, Non chegou o melocotón o primeiro. Como foi? Ti. Como foi? Meu, Quen coño un tenedor Clavásteslle- así? Nadie. nadie. Non me clavaches o tenedor a mí na man, Eso é de verdad. milagro. Eu non vi nada. Clavastes o melocotón hasta o final. Non vi En nada. plan, na caña do tenedor estaba o melocotón. En plan, clavaste, le fixo o melocotón. E o melocotón aquí arriba, sabes? Despois levantache de escuría por todo un lado. Estos non son extremas, A ver, que é? Que día que é extremo? ¿Qué preferirías? ¿Tener un botón para rebobinar el tiempo para pausarlo? Ningún. Poñe que tenga contenido sexual. Aí vai o outro.
Ou si queres ti o candaxe. Que hagas que hagas un que preferirías extremo pero con contenido más explícito, sexual, etc. Esto solo pode salir mal. Funao. Mira, sabes o que me dixo outro día? Que me dixo? Que? Non sei que me dixo, pero non sei que me dixo. Me parece que non o sei, bueno, da igual, díxome. Se en algún momento David é famoso, dá por sentado que en algún momento o van a funar. Suda Sí, majá. sí, sí. Brutal, Funada brutalmente. histórica. Suda majá O y mal é que tal. vai levar a min con el tamén. Vale, a ver. Suda Claro, que arrastros a todos. No, pero eu... A Guantánamo! Ti Todos. sabes Manuel Pablo Lepro? Balones arriba. Vale, estades. Vamos a Sí, pausarlo, claro. me contamos movidas del. Mira, ¿qué preferirías? Sí. ¿Tener una cita muy intensa que acaba en desastre o una cita aburrida pero perfecta en apariencia? Eso É que isto non é extremo, en verdad. Non temos citas. Xa, temos miedo. Se buscas en Google, preguntas que preferirías. Sí. Extremo, é que me van mandar pagar fijo. Sí. No, hombre. Sí, porque xa busquei eu. Sí. Mándate suscribirte. Claro. Su. Preguntas que... E se non que diga o puto chat, que trabaja. Claro, é que... Ven aquí, acércate. No, pero falade ahora, se faz ruido. Ah, bueno, sí, viste que... Sí, ¿verdad? Sí, a ver. Para mirar que si se cago así. Sí, Bueno, ven. A ver. Merda. tanto toqueteo, no, veo. Epa. Si berra un pouco máis, David, que escoite na súa casa. Vamos a un sticker! Non sei se se vive. Vamos a un puto sticker histórico. Cuidado. É buenísimo. A miña búsqueda máis normal. Que preferirías, non? É que un preferirías extremo é moi funable. Que estará dicindo o chat ahora? Sería bo saberlo. Está intentando ler os labios. Mas tampouco é tan funable. Falade, que lle vou dicir o que che dixen. Falade. Pero tamén quero saber, Falade, non pero podes non digo che ti tamén. non podes meterme aí a lista, non podes meterme. Non me vou levantar, por loco. Pero falade, hostia. Eso é. Chulada. Pero, eso sí. Sí. Sí, cárcel. E despois me fundan Ves, sabes? ven aquí, é cárcel, falade, é cárcel. falade. Conta máis cosas alto. da bicicleta. Ti que prefieres? Suspensión Fox ou suspensión de outra marca? Que fajas eso? Meu, non podes calar, Non se escoitou, hostia. Non se escoitou nada, non escoitei nin eu. Claro, e ti que preferirías? Eu, A primeira ou a segunda? a primeira. Como que a primeira? Como que a primeira? Sí. Como que a primeira? Eu quero que a primeira antes que a segunda, Eu non sei. Home, a mí polos reels que me salen en TikTok, Ah, no. No, nin de coña. ¿Cómo que no? A ver que di o chat. É que está me cargando, espera, vou pechar o breve. Como que no? Vale, que teñen fama de... Tedes aquí cargadores. de... sabes? Teño fama. Pero é que o outro... Así non vale para todo, é que non se pode ir, Es la Iria, non jungla. se pode. No. No podemos ahora mismo. No, pero buscamos outro xogo. Que podemos xogar, chat? Ou que o chat diga preguntas así extremas. Tamén. Que o propio chat as diga. Xa, eso sí, Eso é para videín de YouTube, dá, Decide preguntas extremas e un que preferirías, tal ou tal. Claro, pero que o extremo non sea que preferirías? Cortarte unha mano ou cortarte un pie? As dúas. No. A gaita. Total, para o que a usas é o mismo. É o mismo igual. De nada, corazón. Quieres enviar? Porque ya chupaste. Ven aquí que che vou limar os dentillos, ven. Teléfono roto. Ven aquí. Ai, para. Cousas moi pouco. No, cousas que non implican moito esforzo mental. Eu non estuve pensando. Eu Para un teléfono estou estropeado implica cansadísimo, moito Con vos os mental. dous? No. Cibran, mira unha cousiña. Aquí, os tres... Con vos os dous? No, aténdeme. Aquí, Porque dei vai tanto ti... berrar a No, 400 mira, decibelios. aténdeme. Que? Aquí, tanto ti, como este rapaz, como a min, estamos no mesmo barco. A comunicación é mala por todas as partes. Precisamente por eso. Xa non Pero fai por falta eso teléfono fai- estropeado ese. Pero por eso fai risa. Que preferirías, cortarte un hombro ou cortarte unha rodilla? Podes banear a Sofía? Iba a decir eu mismo. Ves? No, é broma. Está de outra Que preferirías, oportunidade. cortarte un hombro ou unha rodilla? É que me apela.
vas quedar inválido igual. Polo que me den máis baixa de incapacidade. Que preferiríades? Formar parte da zona gemelos ou que che caje xocas na boca? Buah, que claro, aquí entramos en movidas. Zona gemelos, É que... Dura É esa, que entre... Fibra anda para unha zona gemelos. Eso, zona gemelos. Buah, que me digo... Aquí non podo decir o que opino. Non podo decir o que opino. Zona gemelos. Non podo decir o que opino, porque No, si non... pero- Non te cerran o canal de Twitch. Ou xocas, que me caje xocas na boca. Mi madre. Lávome despois Eu prefiro zona gemelos, Zona gemelos, non. No, pero que non ten por que ser consensuado. Podes decir ti. Xa, pero é que non sei. Home, que che Eu- A ver, eu- zona gemela sinceramente. o de ahora, o de que é como un gran hermano. Claro. Ou Zona gemelos. ou eso que che caje xocas na boca. Eu prefiro o gran hermano, Todos pero- sabedes o sí, que é zona Bótame gemelos. unhas risas ali, joder. En zona gemelos. Non sei. Estou ali Son apartadiño. 24 horas de puta amargura, pero sales dali, Esa é victorioso. verdad. O sea, non Xa. é... Claro. Que che canje xocas No, na no, boca, no, fillo, claro. tens que masticar a merda, Calcara. Home, claro. Zocas gemelos. Zocas gemelos. Si xocas Zocas comigo. Zona gemelos. Zocas gemelos. Podelo poñer así. Que preferides? Mexer cristales ou cagar estrelas? Ma eu vou falete. Eu Esa é sou moi máis de mítica, falete. tío, o de... O de? Mexar ou cajar outro. Pero se mexer cristales mexer os cantos pedras no riñón. Non me cunde telas, polo que sea. É que tens máis recorrido para sacarlo. Claro. Pero tú vestes? Depende. Tú vestes? Vas ter máis recorrido ou non. Ao mellor é... En plan... Que querías de decir antes na cociña cando me facías así pequeno? A que tiña el jante pequenísimo, para non entendías. No, pois si que o dixen. Bueno, cortouche. Home, é que non tiña ningún contexto. No. E falme, Claro, super pequeno. Más pequeno. é nana, micropito. Micropito. Nano. Nano pito. Nano pito. Pero nano pito que é o capuchón, só. Non, A ver, vou buscar. é pequenísimo. Unha seta. E tes incluso pico pito. Pero... Eu con ChatGPT le A ver. Deixa-me preguntarle algo a ChatGPT. Ah, toma. Se que quitas o momo. No, pensei que era... Está rara esta Switch, eh? Sí, verdad? Se a funda deixa tranquilo. Que xogo é este? É o Mario World. World, ese... Ah, Mario que? Mario World. Perdón. Mario World. World. Ai, mi má, que cansada estou. Bueno, idiomas que que opinións tendes? É que para min, o meu pop era terrible, tío. No da cociña. Para min era terrible. Ah, eu estaba- O que estaba vendo era Nunha nube, unha desgracia. Estaba nunha nube. Pero se vos estaba despartindo a Eu polla. era modo espectador. Que ben non pasei eu, verdade? Sinceramente, eu, claro, porque... Ele só non podía falar. Como só non podo falar e tampouco pude prestar moita axuda, eu simplemente miraba o caos. Porque era moi divertido ver os interactuar. Pero miraba o caos comigo. Sí. Xa está. De feito, queixamos de que puteamos. O que podamos ter puteado, Sí. O que podamos ter puteado non quixemos. Por que? Dixemos, metede o dedo no cu. Bueno, 40 veces podíamos facer. Faz eso, mijo. Pero podíamos ter feito, e non nos ibas a dar collido, Se acabar vendo os sonhos. Entón perdías, Da suda majaita. Non... E insistiron en eso, por insistiron moito en que eso. estaras a venda, o cu furado quedabache. Insistiron moito neso, O que A mí vai moita risa Unha- facer unha eso. pregunta que te Ah, iso fago. creo que yo teño feito. David, Sí. ti Aquí. cando lle quitas, O de Sinchan. sabes cando compras o iPhone e lle quitas o plastiquito este que van por diante? A que unha vez que lle quitas non vas volver a poñer outra vez? Así. Pois co dedo no cu é o mismo. Pa! A mí vai moita gracia cando Che fago sempre iso. cinto. A ti quitaron o presinto? Vaya mierda de preguntas ChatGPT. A ti quitaron o Do presinto? cu non. Pero sí, dijo. Nada, non dou. Bueno, a ver, jiji, jaja. Home, A claro, ver, meu. E lo, Anxo tamén. Bueno. Deriva está se portando moi mal hoxe, non, Iria? Igual hai que caer un baneo... Que fuxo deriva? Está eliminando mensajes seguido. Sí. Sí. Pa Pablo, silencio, silencio en la sala. El burro va a hablar. El primeiro que hable burro será. Non toco ChatGPT, tú lendo o chat. O que hable francés.
Ay. Uf. Ay. No, jolín. Francesa, francesa. Guau, pero francesa. guau, acaba de ser histórico Francesa, esto, francesa. Qué gracia me fixe, Dios Canto mío. estuvimos de string así? 20 minutos. Un cachazo. Guau, qué bueno, tío. Guau, cando puxeste los putos zapatos imitando a Ramón, tío. Hostia, qué bueno, Anxo. Atended a clase, os do fondo. Oh, A que han invitado? A Misha? A quen? A Misha? Quen é Misha? A Misha? Por busca-o. qué bueno. Hostias. É que eu cando puxo o gorro pensei que iba a facer de Misha. Eu tamén. Nada, igual. Guau, buenísimo, buenísimo. Os do fondo do autobús un día normal. Bueno, en que asiento vos sentamos? Atrás de todo. Eu Atrás de no. todo. Eu no medio. Eu tamén. Eu que está ao lado das Eu escaleiras. tamén. No meu colegio, vin como un lle mexaba nos asientos de atrás de todo. Absorbía eso, amiga. Cuidado. Dis? Pero eu non entendo nada. Mexoulle, chaval. La marrás, non tiñamos marrás ahora, Carlita. Ojalá houbera unha marrás. Que é eso? Unha das que salen zona gemelos. A ver o chat, que non... Boh! Cantos cartos? Por cantos cartos? Empezamos. Ir ali! No! O por su outro hijo. O que? Ven. Ven aquí. No, escoitei o nombre. Pois por cantos cartos? Por cantos cartos que? Por cantos cartos? Todo! Non me dou contas. Deixa-me buscar, Pero ten sorpresa. Buah. Vaya. Vas levar un ano suscrita a mí. Cuidado, como pasa o tempo. Ten sorpresa, Non sei. Eu sí. Ah, ti sabes. Como vai a batería ali? Sabes? Eu sei por que dixeron. Sí. Sí, claro. Entonces, Ui, como miro? Poncho aí. Donde? A ver, ó. Final, no. A ver, dice. Unha hora... Ah, aquí, batería 10.
Vale, vou enchufar o móvil. Davis non sabe o que é zona gemelos. Sí que sei que me salen en TikTok. Ah, vale. Vale, entonces sí sabes. Sí, claro. Hai sitio ali. Piribín! Non irá ao teu wifi aínda, non? No. Por casualidade. Porque quero actualizar o Pokémon. Quero ver iso. Ah, mira. Que? Que me pasa unha movida. Cal desenchufo, Merce? Iría. O da Switch, o da Switch, o cuadrado de... Bueno, fixo que queres. Pásame aí unhas preguntas. Mira, preguntas de que prefieres extremo. Preguntas graciosas de que prefieres. Preguntas que prefieres más 18. Non está cargando, Porque terás que darlle a chave, meu. A chave, meu. Está encendida. Como non vai cargar? Mira. Ves? Pois cambia o enchufe. O mellor Pois o mellor non iba por eso. No, porque o que enchufei está a luz é o que estaba... Que raro. É que non sei se carga o programa este notifica que está cargando. No, Entonces o mellor sí que está cargando. claro. Nun rato Pero, miramos. claro, mira, si non desliza un segundo para ver si está cargando. Non me pon. Pois vai, mierda de actualización. Non en centro de notificacións, non outro, Ven aquí e faino ti. Me siento empoderada. Ay, perdón. Sí, está cargando. Ah, vale. Vamos a esperar que estaba cómodo. Hostia, que ríes ahora, Buah. Anxo, fostes o millor, de zona gemelos, sin ningún tipo de Pero duda. perdí, mofo pola sudadera. Que fixeches? Anxo, fixo de Ramoncín. De Ramoncín, no. De Manolito. Bueno, perdón, de Manolito, sí, buenísimo. Teño aquí uns choios, vale. E má que risas, Preguntas de que prefieres extremo. Pasar un año... bueno, extremo. Comer una mierda con sabor a pastel ou un pastel con sabor a mierda. Atípica. Mierda con sabor a pastel, meu. É que eso non dá moi isto. Pastel No, con vale. sabor a mierda. Ao final é un pastel. Pero é con sabor a mierda, meu. Pero da igual. Escúpelo, estás comendo pastel, non mierda. E se te regalan unha tarta en forma de mierda que sepa a chocolate... No, pero é unha mierda. Bueno, pero Vale, é a forma. mira, espera. Pasar 5 años en la cárcel ou 10 en coma. Ese é boa, Ese é boa. Pero en que cárcel? Ah, que dicen como? En unha cárcel en 10 en Colombia. coma. Sí. Home, se son 5 anos nunha cárcel en Colombia, 10 en coma, tío. Porque jugando os 5 Dicen anos... como vas así? Como se fora un sueño. Unha noite. Sí, pero a xente ao teu redor non. Son de Ou Bueno, pero- Ao mellor soñas durante eses anos que tes unha vida aparte. E cando despertes non era todo mentira. Como vas a soñar en coma? Sí, hai xente que soñas soña. en coma, Que dices? Que carallo soñas? Hai xente que tivo vidas, né? O sea, estaba dormindo e ten unha vida na cabeza. O sea, ahora mismo vou estar en coma. Sí. Sí. E despertar Eso sí me mañana. raya, Verdad? No, eu Vistes eu Alice sei in como Borderland? descubrir que non, do chest. ¡Para! Díselo. Sí, claro. Xa logo que na sí. terceira temporada, esa guana, De Xa que, logo- de coma? Alice in Borderland. De coma, que dis? Ah, Mas coma. teño que acabala, coño. Vou polo... Esta ou xa guai, acabei. Non me acordo. Mira, Quiteime antes o puto polo, teño unha esta ten a clara, Anxo. Cajar 10 veces ao día ou cajar unha vez cada 2 semanas. Unha vez cada 2 semanas. Prefiero esa, pero fago a primeira sempre. Pero ti daste conta de que cando cajes... Hai que limpiarse. No, si cajas Ah, no, despois de 2 pero mantés- semanas... mantés Ti cantidad. sabes o troncho de... Claro, ti sabes o troncho de Ah. mierda que vas a ter que quitar. E se non cantas veces? 10 ao día. 10 ao día. que estás A ver, todo veces que vou e boto un conguito, Que dis? Sí, claro. Ai, que estás contando? Sí. Pero eso non conta como cagar. Sí, claro que sí. No. Como un conguito? Que dis? ¿Sabes el meme de tanto esfuerzo para esto? Tal cual. Rollo, que tes moitas ganas e faz forza. Esto sabe. Pero eso porque estás estreñido, cabrón. Bueno, pois debo estar estreñido toda a vida. Me cago en O que Diola. ven sendo un perdijón de toda a vida. Un perdijón. Ah, vale. Non levar nunca máis roupa interior ou solo poder levar roupa interior? Eu nunca levo roupa Eu interior. tampouco. Como vin no mundo? Para ir na bicicleta non leva roupa interior. Hostia, Como pero no? para levar os vaqueros... Na bicicleta non. O co maior, debaixo do maior non leva roupa interior,
Vas, Non levas. Están feitos para eso. vas desnudo, Están feitos para chaval. eso. Estes dous, Dito espuma. o primeiro día, foron con gallumbos e bragas. Porque non sabíamos. Eu dixen, que facedes? E chamaronme porco. Contádevos. Sí, pero Notas. ahora, notas. a primeira experiencia, eso non é agradable. No, non é. Non é Non agradable non é. porque Non é. eso envólvete. É o tacto que ten, non é agradable. Ti cómodo ao principio non vas. As cousas como son. É raro, é unha sensación rara, Sí, é porque extraño. vou desnudo, Claro, é sabes? como que te... Claro. Debaixo Porque deso non che transpira protege todo. nada. Estante claro. tocando. Ti sentes cosas. Literalmente... Pero non Ned cosas Flanders. agradables. Como? Literalmente Ned Flanders, sí, Ned Flanders. Es como si no llevara nada. É o mismo, igual. Vale. A ver, hai aquí outra. Pero é un pouco máis de guarrada. Ler o que di o chat tamén estaría. Pois mira, Bueno, e telo. pon ingua Non ir. instalei, non 10 veces instalei. ao día. Se non Sempre vou pouco en da máis de vida. 3 días, eu arrebento. Como? Tío, pues hai xente que conoce Igual máis ir- esa semana, Pon 10 veces ao día, que prefiere 10 veces ao día que si el ou ela. Meu, pero tens que facer un viaxe ou algo, tens que estar cajando por aí. Como... Bueno, pues de campo. No, tío. Que mal ten. Creo que é que despois unha vez cada semana era. Cada dúas. Cada 2 semanas. Por eso ten que Moito tens que reventar. cajar, Pero tes varios días aí nos que non vas a ter ganas despois de botar semejante truño. Terá lo que volver a encher o depósito de merda. Igual é mellor unha vez cada 2 semanas. Mi madre, pero vai che quedar o cu así. Así de aberto che vai quedar o cu porque o troncho de merda, amigo. Pero da igual, que despois estar varios días sin cajar. Me encantan meus filósofos de la merda. Sara, gracias por ese Prime. De nada. Gracias. Imbécil. Ay, Fibran, pero para de pegarme. Mira, védelo, por va a ti todos los días, todas las horas. Por insultarme. Non che Teño ganas de insultes. estornudar por poñer o jorro ese. Moitas, Douche a dar que traballar. O cu aberto xa o ten de Iria. Xa o sei. Ah, pois entón de que te queixas. Eu non me queixei, por eso dixen que... Por iso que hai que cajar como que 2 semanas. Porque xe ten un... Pero ti non tes tripas, tes unha fosa séptica, amigo. Eu xa tuve unha vez, cando fun de viaxe, 7 días sin cajar. Eso, é que tú No, vas mira, a ver, atorar o váter, a tipo. xente que non pode cajar fora da súa casa, a min... No. Anxo, pero é que Non ti cajas entendo. en calquer lado, tío. O teu é un problema. No. Porque, O meu mira, é ter... nin blanco nin negro, meu gris. O teu, ti cajas en calquer lado, calquer hora, dache igual. Sí, claro. Bueno, pois hai xente que non é capaz de facer eso. Porque para min o Para teu min é un tamén superpoder. vergüenza tamén, Para min o teu é un superpoder, tío. Digo en serio. De la caca. Puto A min costa superpoder. Dios, eu para cajar fora... Pétese mo cu, Ah. así, No, así. é que non tes ganas. Non tes O ganas. teu corpo Só hai non que pensa en concentrarse, capaz. hai que concentrarse. Non En inda que te que? concentres, En neno. que pensas? Teño En que- apretado que parece que se me van a salir os ollos. Non sale, non sale. Simplemente estou... Escoitando a vossa opinión. Ti eres capaz? Depende. No. Das ganas que teña. Olvídate. Meu, se tes ganas, Nun sí. hotel podo cho comprar se está limpio e tal. pero Podo cho nun- comprar, nun baño meu. público. Que paso papelito pola taza e listo. Unha vez, a ver, Nin de coña. Que A mí miña nai enseñou, me pasas el primeiro papel se está Pero mollado, logo ti non e vexas, despois ti non ponlle vexas. dúas capas de papel ao Eu redor. claro que mexo. non tocas cando mexas. Non, Faz malabares. por supuesto. Eu non toco eso. Vamos. Pois en un Non. avión como fas? Como que nun avión? O mismo igual. Pois en un avión Porque cago como así- Dios, só que estou un pouco apretado. Non tocas, eso non se pode tocar. Si che pode pasar de todo, como vas a tocar a puta taza, meu? Pero Olvídate. póllelle Pero papel. tócalo cas pernas, que Nin de coña. non che pasa nada. Non vou tocar eso, nin de A ver, eu coña. tampouco. A mí Vale, prefieres? Home, pero porque ti tes gaita, que carallo vas tocar? Maquelele. Cajo tamén, Tamén cajo, Meu, non Esa gaita estaba a perna. Unha vez tuve que cajar no Ah, aeropuerto. pedís para cajar ou para mexar? Da igual, tens que sentar para as dúas. Sí, No, porque mexar é un momento, sabes? é que, pero me é mellor sentado que de No, pé. pero cajar salpica. Como che cae a jota para arriba. Ai, que puto asco, por Vale, pero a favor. agua está limpia. Por Dios. Unha vez tuve que cajar no aeropuerto. É que mal ten. Enchinlle eso hasta arriba de papel. Bueno. A merda non chegou a auga. A merda como nunha cuna, estaba así, sentado. Non baixaba eso. Salín de aí sin tirar da cadena, amigo. Buah, O é sea, que estuvo con podcast, tirei da cadena, pero non baixaba. Me voy. Aquí non pasou Ti nada. queres ver o que fixo outro día nun rodaje?
Ai, que Fichaches. Pasei yo a ele. Jodiche, del me poniendo eso na cabeza. Pusiste lo que Mira, son. mira. No, puso mo Anxo. Cajei en esto. Aquí É dentro que, hai bates. literal. Pasou a foto da merda, polo Queres Google. vela? No. Pasou a puta foto da merda e eu estaba Pero merendando. está oscura, chaval. A merda. Está aquí, Non me enseñes. Parece chocolate 0% É que leche, realmente hai algunha muller que pousa as súas cachas nun baño público. Dígoche que non. Que Sí, non. coño. Que non. A quen conoces que pousa as putas cachas nun baño E non público? do traballo faríalo. Sí. Non creo, Que exquisitos. Non, que exquisitos non. Podeche pasar de todo. Como che vai pasar polas pernas? Tócache aquí e aquí, non na cora. Os gérmenes viaxan. Anda, sí, Sí, va, mire. va, coño, Van en sí, Ryanair. Va por a pena. Van en Que Ryanair. che pasa, Factura, factura maleta. rapidísimo. Sí, da... Factura maleta. Ti da tapa... É que non me está entendendo. Como se nota que teño en jaita, Da tapa do váter, o que fa normalmente son pontes. E Claro. aí chega chupar, incluso os ollos. No, mira, Que eu cojones? se non cajo é porque Ele non, axúdame. Onde porque non me traballas sale a ti? merda. Pero eu sentarme, séntome. O que pasa é que non sale, non quere, non... Pois efectivamente, non me sento porque outra persona se sentou. E non sei que outra persona se sentou. Pois ti imagínate sentarte. É que non me sento. Pero escoita, imagínate, a imaginación, sentarte, é que fai pouco se sentar a quen estivera quente aínda. Iso pasou. No, A mí ponte sí. aquí. Claro que sí. Me muero Claro que allí. sí. Claro que sí. O sea, deixouche o retrete quente a outra persoa. Sí. É que sentiches. Outro home, outro home. Sensación. Eso é raro. Que mal ten, tío. É como si sale teu pai. Meu, pero vamos a ver. Que me estás comparando? É dicir, unha persona... Meu tío, pouco cajaste na vosa vida, parece. É que... No, pero que me estás Que comparando? preferirías? Atención, Bueno, carallo. Atención que ahora... Mira, para, atenda un segundo a Iria, pon. Escoitade, as mulleres somos moi propensas a sufrir cistitis. Verdad. Recomendan non usar tanga nin sentarnos en pedras, nin en zonas frías, nin en baños públicos. Porque xe entra frío. Frío. Pola cona, entra o frío pola cona. Mima, é que non podo luchar contra isto. É que Foi para mí- David, agora estaba tomando en Pero serio. ti estábalo pensando, No. Eu non Que estaba preferirías? Pégale, David. Oh! Que me doeu, que dices Pedimos na Iria, tibia, pedimos joder. Iria, pedimos Sonou de Iria. puta madre, verdad? Sonou a oso. Sí. Estou falando con él. Es bruta, Eu pediu moi Iria. É Eu moi Iria bruta. manda, Iria Vouche manda. pisar o tobillo. Mira, en esta non me pises o tobillo, Iria, porque te xuro que che meto unha hostia, pero que te acordas, Poncho as gafas de lentillas, pero de verdad. Anda. Son merda. Oh, teño o tobillo roto. Iria, aquí hai un claro orden jerárquico. Ya. Está Iria, estou dispuesta a ti. Ti daste conta unha cousa. Que ese tubillo vai pasar. Aquí onde ves é pequena, pero isto de aquí, si che zuma debaixo as costillas, tú picas su puta madre. Xa sei. Vai che dar. A min dixoume un moratorio. No, pero Acordas? escoita, según, El tamén. según pasen os meses, máis vai doer. Así que o de ti, Amor, baixa a orella exagerado. ou entrena a costilla. Que preferirías? A ver, dalle. A ti dinche aquí. Que doeu-me, Lamber un retrete por dentro público? Sabía que iba a decir eso, aquí o sabía. Ou, É que... ou que che Fago mexe aquí. ou que che mexe un desconocido na boca. Por favor. Sinceramente, Mi madre, baixo mi meu, madre. baixo meu punto de vista, prácticamente casi é o mismo. No, porque non te ten merda. Casi é o mismo, tendo en conta, se o tipo mexa, o mismo tipo mexa, dan vestido despois, ou che mexa na boca, prácticamente non cambia a posición. No, porque tamén O ten casi é o mismo. De feito, se restos de merda. No, ¿no? si lambes, Ai, por favor. si lambes no váter, está É que me estou diluído con mareando. agua. Si che mexa na boca, te lo comes concentradito, o sea, jugo de limón. Pero É que- no váter ten uf. restos de merda de outras E persoas. ti que sabes, Mi e ti que sabes onde meteu a gaita o tipo? Pero non tens que chupar a gaita, só ten que caer a gotita. Pero eso pasa por onde ten que pasar. Que puto asco. A ver, que A culpa foi tú, decir, eso é unha barbaridade. É que preferirías. Pero que preferirías ti? É que un pouco... Es que decidiron ou matan a alguén que Con quere. esa persona. Ah, non, un desconocido. O que me mexe, o que mexa. Pode ser un vello de Ah, que se 65 conocías, anos, dirías ou que pode sí. ser un rapaz de 20. É o... Ou muller, ou home, ou as dúas cousas, sabes? Ai. Home, é máis fácil. A que podes apuntar. Outra cascada. É jodida, É jodida. Canto teño que lamber o Non váter? tes un lengüetazo, pero así, de arriba para Como baixo. cando acabas de comer algo que te gusta. Claro. Que molle lengua, que molle lengua. Desde E do outro? Desde agua E do hasta outro. todo.
Pois o vasiño de zumo que tomei eu antes. Sabes, o das analíticas, o tubito das analíticas. Ah, xa é pouco, Un chupito, un shot. A ver a xente que di. Si fai... Depende do desconocido. Eu a Miguel Ángel Silvestre non o conozco. Quen mira? Quen dixo eso? Iria. Que puta que eu dixo, che, nin a Esther Expósito lle dixo que me mexe na boca. Eu tampouco. Que putísimo asco. Bueno, Que che mexe na puta boca. Da asco. É asqueroso. unha botella de tontorrón. No. Eu estou falando de... Eu digo de ti. La Dana. Chaparrón. Non sei que collería. Home, jodido. Pues supoño que me mexe, non? É que o outro... Está jodida. Eu prefiero a mea o váter, É que No, depende, no. depende como este bate tamén. No, mítico váter de aeropuerto, que xa entras e ten un cheiro a... Prefiero a- a- que a- así prefiero que me así mexe na sí. boca incluso dúas persoas seguidas. Un baño de aeropuerto. Dos que están fora. Dos que cheiran, que Eso, entras... eso antes de que Teñen pase. un olor Eso especial. antes de que pasas a personas que o limpie que sea un No, superhéroe. é que eu creo que xa Porque é... para entrar aí hai que ter dous huevos. Cuidado, Eso antes de que entre esa persona. Cuidado que eso mete medo, É que eu creo que xa hai ambientador con cheiro ese. No, creo que eles prenden lume dentro. Eu creo que hai... Prendes lume e para non a outra Un vez. pouco de gasapa e a funcionar. Váter de discoteca, di Carlita. Peor mo pos. Bueno, Ai, depende carallo. cal. Lo que está pejañento. Pensabas o que ten water discoteca? ¿Qué? Que a maioría de xente non mexe dentro. Entre os cubalins que hai tirados por ali, mexados da guerra, no dos Mi homes. madre, os Me cristales. refiaron. No, cristales depende. Se hai partir unha porta, os cristales desaparecen. Me acordo de que unha vez na Guimare que era un balde, tío, no baño de dentro. E Tío, colliche no bebiches. Sí, claro. como que o vaso se rompeu que de cristal? Ah, vale. Hostia. Unha mosca. É que van a merda. Pois escolledes, ben o váter que ides lamber. Que se está quente igual foi anxo xusto antes a cagar. Bueno, mira. Hai probabilidades. Baños das playas ata arena pillas. Ten experiencia Anxo en cajar en No, playa. esa foi Sí, mi baba en 3 cajallones, seguidos, en 3 en raya. Boom, loco, É moi, o deste tipo é unha barbaridade. Sí, Pero é día difícil todo. ese, Eu supoño que mexarme, supoño. O sea, Pois fixen que me un mexe. jatiño, fixen así. Para Eu tomar. Ai, mi tamén. madre, que asco. No, nena. Ti que prefieres, Davis? Váter ou mexo? Que o mexo, porque o mexo é dunha sola persona. O retrete va a estar cheo de mexo de moita xente e de merda tamén. E cuidado se non de outras cousas, porque vos non vos acordades. De... Pero acordadevos... Que pasou? Explícame. O mexo. Chija, Dis? No. Eso é imposible, é imposible. No. Non sei. O día que estábamos recolectando comida en olla para levar a Ourense, fun mexar os baños da estación. Home, en vez de ir ao do Mercadona... O Mercadona non ten baño. Sí que ten baños, mona! Escoita. O de Noia? O de Noia! Donde? Entras pola Baños porta que tiran vistas principal... cagadas. Mona! Entras pola porta De diante ou principal... atrás? De diante. É que? E vais as escaleiras e están aí. Eso é imposible. Apuesta lo que quieras. Yo, hija, Hai no- un entreplánto, lo? Sí. A planta do sótano 1. Están aí os baños. Teño outra pregunta despois interesante. É que limpa eso. Na É miña polémica. puta vida vin tal cousa, Pois sí que É hai. polémica. Pois mira que pasei veces por ali, ó. Anda, sí. Te lo juro. Anda, si quieres vamos mañana. Sí que ten, sí. Muiño, é que non... No, porque estás confundindo cun de Santiago, tío, fijo. Queres ir mañana? A mí falame ben. Queres ir mañán? Queres É ir que mañana? ahora ven a pregunta que vou facer eu. A Que ver. preferides? Ir mañá ao Mercadona? No. Pero sí. Cajar de man a man cunha persona que conocedes, os dous sentados así cajando un ao outro, agarrados da man, ou facer o timón holandés. Que é o timón? Cajar da man. Que é o timón? Que é iso? Non sabes que é o timón holandés? Explica yo. Realmente, Explícalle ti que é o hai timón que ter en holandés. conta que o timón holandés ti non tocas a nadie. Que é o timón holandés, O tío? timón holandés consiste no seguinte. Eu teño a Vou pinta, usar repito. a Merce como exemplo, vale? Eu son un exemplo máis claro para isto. Entonces, ti colles así, non? Vale. Ajá. Ela ten o seu pita, eu teño o meu. Entonces, co propio movimiento meu, estimulo o seu movimiento, entendes? Non sei se me estou explicando. No. Joder, meu, estás facendo a pera así, entonces non o brazo a ela. E iso falo nun círculo, e dai o timón holandés. Claro. Prefiero cajar. A ver, va.
A mí non me sale cajada, se teño que cajar. Ai, A mí mira. pareceme Eu moi... cagar, Eu sí que amigo. les Mira, cago eu te chillo poguiría. na nota, Cantas veces mexamos as mulleres nunha leira xuntiñas, literal. No, pero ten que ser de man, así, agarrado ca man. Claro, Vale, hai que, mira, Anxo, cagamos. Queres? Que imagínate. A mí iso dame igual, meu. No, eu teño moi claro, cagar. Eu non Cagar. como das dúas. Notas que... No, tens que elegir. Man a man. Man a man. Cajar. Man a man. Último holandés para Ti cagarías con Cibran? Así É das que non me mans. vai salir a merda. Ai, pois mi... Eu casi prefiar. Como moito un perdijón dos de Anxo. Perfecto. Para que te caen un tenis. En verdad, a televisión de Galicia está perdendo de facer un podcast, de darnos un espacio para Non, facer un non podcast. podemos porque só falades de cajar e mexar. No, pero que se poden facer É outras algo que cosas. fai todo o mundo. Xa, pero... Si só falades de... Este dramatismo. Porque todo Dios caja. Porque agora está ensayando, porque vai facer unha obra de teatro. Anxo, Que? temos pendiente de facer obra de teatro. Que obra de teatro? A mí tamén me A que me dixes. prometestes, claro. Cal? Que facemos? Cal? Hamlet. A mí dáseme ben actuar de burro. Que obra de teatro? Deixa ver o móvil. Non te acordas cando salimos do show de Pepe e Lucas? Espera que che poño o show. Ah! Que che dixen, e se facemos unha obra de teatro? Dixéstesme que sí. Que eu podía contar contigo, dixéstesme. E Lara dixo que tamén. Lara falou. A ver, se Davis non pode cagar Voy a má mandar man, este igual clip a Lara, prefiere que cachete con cachete para non verlle a cara ao outro. Vou mandar, sí. De feito, sí. Claro. No! Pois cala a boca. Sí, claro, e todo Dios fai o timón holandés tamén, Di Brais. Que Brais? Teche que contar cositas, Viva Holanda! Viva Holanda. Dixo. Viva Holanda. Donde? Viva. É da selección de Holanda. Sí, ese Brais. Fan o timón Ah, de solidez, de entreno, de cantar. Claro. Cantar, Canta, me cago en Dios, canta. Bueno. Podemos seguir co debate de si a Terra é plana, por exemplo. Evidentemente sí. Non teño É que meu. máis debate, de Como decir. vas? O sea, si Como carallo vai ser redondo, tío? Lévanos mentindo toda a vida. Si non resbalarías. Estás falando en serio. Sí. Claro, é que dixo, si é redondo como se aguanta agua. Bota agua aquí nunha pelota, cae. Home, dixo Se que aguanta. que todo cagaba, é un que deber todos ti- facían No, nunca é eso. ese tema. Un deber que sea curva a terra. Claro, un é que deber. non hai. Ti ves curva. Ti non ves curva nunca. Donde ves a curva? Ti miras por horizonte e non ves curva. No. Porque eres moi pequena. Anda. Ah, e ti sí. Claro, Ti ves a Todos somos moi curva. pequenos. O sea, non veo un puto avión e velo ti. Perdona, non son pequeno que teño 30 anos. A terra non é plana, joder. É ti que sabes. É que ti fostes arriba a vela. Eso. No. A ti levanche mentindo toda a vida. Vale, pois que Ah, sigan. Claro. Oh. Porque Supernormal realmente é plana, é arredor, ten hielo para que a agua non escape. Claro. É como eu que sei, como un... É como un donut. Como un bol. Ah, porque fai así, dices. Claro. Entonces, pero a curva entonces, no, porque non hai curva, tío, que é No, plano, É coraje. plana, é Ai, plana, é plana. É plana. É plano. Por eso un Finisterre chan Finisterre, porque acaba. Claro, non ves máis. É Acabou. un mapa de Minecraft. E as Canarias realmente non están onde as ponen. Están moitísimas. Ríese el sol, Ai, meu... O que habla francés. No, súdama. Súdama. E as Baleares Pois é non- as francés. Baleares non existen. Eso é unha invención do... Eso un montón de Esos noción, son pero dos realmente, reptilianos, realmente non despejas, Pero esos son dos reptilianos. De que te ríes? Os reptilianos existen, perdona que te diga. Criados polos mortos. ¿Sabes que dos reptilianos? Meu. ¿Sabes que dos reptilianos está en Santiago? Sí, claro. O rei dos reptilianos. Flipas. Home, É como sabes que son reptilianos. como que como sabes? Porque Tío, os que era ves. reptiliano. Claro, os ollos e todo. Claro. Esos convírtense en lagartos Te despois. diste sollo de lagarto. Eu non teño ollos No, de de lagarto. De la harta. No, porque non son reptiliana, pero Como sí que no? existen. Eu ¿Cómo non. van a existir os Mira, leí un. Que sí, que existe. Leí unha. ¿Cómo? É meu pai. ¿Cómo van a existir os reptilianos? Sí, Sí, claro. pero sí hai un montón de pruebas deles. A mí non me va a Que mudan a Que piel e estou todo, vacilando de que? É que non sei. É dicir, Ti non sabes a xente esta que é morena de piel meu, pero e que ten manchas peña. blancas? No, que hai famosos, tío. No. Non vos enseñar as pernas. A ver, se era un helado de tres colores. Védelas. Non se Ah, nota sí, moito. sí que se Sí que nota. só tu huevo. Eu non Pero noto. menos, ó. En verano sí que se notaba máis. En verano daba máis vergonza. Sí, agora está normal.
Preguntan si queremos los aliens. ¿Sí o no? Home, en Alien... Iria xa é bastante extraterrestre. Iría por aquí, tienen Eu teria unha chiquis todo charla el rato, contigo, direiche. Pero, o sea, espera, vamos a falalo ben. Ti consideras alien a calquer forma de vida que non sea humana, fora do planeta? A ver, un bicho microscópico. No. Bueno, que eu ainda así, o universo é infinito. Algo aí arriba sí que hai, 100%. Claro que sí. 100%. É demasiado grande. E as probabilidades de que haxa xente, en plan, movidos, son moi grandes. No lo puedo creer. Eu digo en serio, o sea, non estou de vacío. Ah, 100% sí, ten sí. que haber algo. Non che digo que sea A ver, igual humano, en sabes? otro universo. O universo é demasiado grande, Claro. como para que non haxa outra forma de En vida. outra cosa, As condicións chaval. están super mega hiper O específicas. universo ten... Xa, tío, pero... A Vía Láctea que é? galaxia. Que probabilidades Es una pode haber de que galaxia. non Noutra exista galaxia, ao mellor outras hai as mesmas probabilidades condicións noutros planetas? climáticas que na Realmente, Terra. tío, que che fai aquí todo o que hai é agua, non hai agua ningún lado. Mas que Que non sepamos. Sí que hai Como agua. que ti vexas, Longe. agua como desta conforme que te sei. Longe. Sí, hai planetas que xa Eso, descubriron xusto que hai están agua. aquí te apoia. Sí, claro, tamén dixo che podes ter, pero que nunca Que non teñen? Atmósfera como a nosa. Que puxo? Que buscar? Unha conversa profunda, non? Con Davis. Unhas hostias, eso que lle fan falta. Xa temos un extraterrestre de presidente. Ala vai, rajada histórica. No. Dixo es? Viste esa última imagen Non sei que captada da dixo, Vía pero desde Láctea? aquí. Ah, no, como é. O que? A última imagen captada da Vía Láctea. Que ustedes teñen un ollo Son de Bad Bunny. É o do cu, Anda. é o do cu. tan guapos. Valerán. Proba. Xa me parecía que cheiraba a queixo. Home, normal, non vai cheirar. Que número son? 38. Home. Que é tan pequeno. Gústame. Ya non me sirve. Porque tes un peño moi grande. Si corto o Moi pé. grande. Que facemos, bro? Pois non sei. Queres chapar? Non sei, se non propoñe nada máis. Que pasou aquí? Sangre. Sangre, Sangre. devastación, O barbacoa. barbacoa. Eu creo que foi de cando Davis andou bocas mans así, que se secou a min 40 veces. Pero non tiña Tropezaste. nada rojo nas mans. No, pero si o mellor manchaste de salsa barbacoa ou así. Ou mismo eu, ou quitar a caixa ou tal. Non sei, calquera cousa. Pero non sei. Ibas meter o dedo na boca, non? Fora coñas, heavy. Que formamos parte dunha red estilo tela de araña, que son similares ás conexións neuronales. Eso ten unha pinta de que o puxo o estudiado de Brais. No, puxo Iria. Sí! Sí. Mima! Pois eu penso que sería Brais. A ver, que puxo? Claro, como pon Iria é interesante, ¿no? Sí. Non me Anda. parece xusto. Non te Anda. parece Non me xusto? parece xusto. Pobre Brais. Sí, tal, Que se joda, que espabile. Iria, mima o que dixo de ti, Sí, sí. Por que? Dices que se jode que espabila Iria. Brais! No, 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 ahora non intentes. Mira, é que estou tan tranquila que quería saber por que non dixo. É que non o dixo por ela. Moi bonito, ti, Brais. Ah, que está aquí. Claro que Hola. está. Ah, se o pon Brais digo le. Moi bonito. É máis fiel seguidor Brais que ti. Está en todos os streams falando. Normal, porque non fago streams. Pois podías estar nos meus falando, e non estás. Está Brais. Eu estou nos teus streams. Eu vexo. O último. Non estou escribindo todo o A rato. mí non me parece escribir nos E os de medo tamén os teño posto e visto. O sea, a mellor non todos, pero un cacho. Pero o que non podo é estar co stream na tele e escribir como a mí. Pois me dá pereza. Pero sí que vexo algúns. Non todos. Así se apoia. Así se apoia. Eu falei en todos os teus. Incluso cando estabas comendo kebab que che quedou por fora. Que dixen... No, a verdade é que diría unha cousa... Mira, vou dicir unha cousa de Davis. Pero sempre que facía stream, sempre se pasaba. E o mellor era verán, iba pa piscina e dicíame: hola, bueno, non me... pásame a saludar solo que vou pa piscina. Sempre poñía, Todos tío. os días, non É fallaba un día. verdad. Sí. Bueno. Eu apoioche... Desde a cama. Tumbada aí. No, joe. É que tamén... Jo, faz me quedar super mal, así. Que non Ben, falla, ben, broma. Vai reñar os pés. Eu podo. O teu non, que se esguinza máis. Xa, teño o pé malito. Paz. Bueno, pero non está tan hinchado xa. No, baixou bastante. O que pasa é que teño moratón, en plan, todo por aquí hasta Así o aquí. corta. A ver, lo podes ver ou non? No, porque teño unha foto no móvil de onte, que quitei a venda. É que onte pola noite quedaba unha venda floxa. E quitei. Era acosador, non mintas, merce. Quen era Ah, acosador? eu non, no, xa non era acosador. Creo que nunca che cheguei a banear, nin a botar fora, No. verdad? Sabes o que podíamos facer? Que? Bueno, non.
No, Ahora dilo, non digan no aire que díxelo aí. no. Un stream facendo skincare. Con as diademas e con mascarillas. Outro día. Non habíamos falado de ir a masajes cerebrales? Eu iba che eso. Queres un masaje capilar? Sí. Eu iba che. Contámoslo. Non porque che día... Contao aí. Ah, tú David Pérez, bañao. Conto sin decir nombres. Conto sin decir sitios ni nada. Que a mí valoume un sitio de masajes de spa capilares. E faloume para ir. Entón, creo que pode ser unha idea de contenido moi boa levar a estes dous a facerse un masaje capilar. Pero o que pasa desta trama é que digamos que as chicas neste caso, que teñen uns rasgos característicos, porque é onde ven o spa. Sabes? O spa capilar nasceu nun país. Que ben explicado, ¿vale? Entón teñen uns rasgos característicos. Claro. Entón é gracioso porque hai digamos, Estás hai como un Ti nome entras pola interno. porta da tienda, sona tin tililin tililin tin tin. E xa está, ali así. Pero aquí no, pero o rollo é que hai un entramado, Mira digamos. Muño como sabe. Atende, home. Son asiáticas. Pero cara, hostia, que hai un entramado, porque nós facemos vídeos en TikTok. E TikTok é unha aplicación que che banea por todo, porque a min hoxe banearon un vídeo. Pero eu son un gaguililla. Se non dis chino e cortas a palabra, non se banea. Mírate, non me censuraron máis vídeos. Por qué? Porque sei censurar como nin Dios sabe censurar así. Entón banearon un vídeo e o máis Davis estamos enfadados con TikTok, porque é unha aplicación de mierda. Eso sí, pero non... Entón, bueno, pois hai o meme de baneado. Ti cando estás editando o vídeo, cando vas a decir o insulto ou a palabra que dis... Xa o corto, meu, a mente que me den polo cume, di, o quen este, o robó do outro lado de mí. Que te jodan. Si non tiña nada. Pois normas, como é? Facemos unha cousa. Todos os do chat, os que teñades TikTok, que sodes 47, ide xa e deixadelle un comentario no último vídeo que subiu Merce. Imagina. Todos, pero facedeo xa, todos de No, golpe. porque é dicir, o sea, sí, O que está ben, o que pero... sea, a ver que pasa, a ver se volve a arrancar o vídeo. O rollo é que... Ponche, en plan, eu subín o vídeo, hoxe. No, sí, hoxe, a mañá dale subín o like. vídeo. E resulta que tan pronto subo, como que me queda en revisión uns minutos, sabes, 5 minutos ou así, subes o vídeo e chega unha notificación de que o vídeo foi baixado por incumplimiento de las normas de la comunidad. Dije, que me estás contando? Entro na notificación, apelo, volvo a subir outra vez o vídeo e non mo banea, pero é que foi unha mierda, porque se a ti che borran vídeos, é como que a aplicación detecta que hai algo mal aí e os demás vídeos que ti subas vais encher visitas moito, sabes? Shadowban. Eso sabes Sí. por qué? Porque está Bruce Lee ao outro lado dicindo bañao, bañao, bañao. No momento en que este tipo se faga famoso estamos jodidos, estamos moi jodidos. No, eu xa non salo con el. Non, con coño. esa cara. Eu fago outro tipo de contenido fitness. Que no, coño. No momento en que pegues un pelotazo, Mira, no momento en que ti pegues un pelotazo de que seas yo soy xa non é máis Davis, miña amiga. sí, claro, Tío, pero é que obviamente. vai pegar- Pero vai- vas a pegar, é que vai pegar vai un- chifunar, vai vai pegar- chifunar. vai- Xa non me pegar funaron un as pelotazo. xocas, non me funaron a nada. Non funaron Que as no, chocas é de cando cada semana está funado. Pois se sigue Está máis vivo. funado. Que sigue vivo, está aí. Está aí. Home, está, Xa está. pero ti vistes como era xocas antes? Sí. Hola, Eu chicos, nunca que fun así, Eu nunca fun así. Davis, xa, bueno, pero ti si che... Si, xocas e de hoxe podes Mira. decir, hijos de puta! Si ti Pero ti non chegas- podes facer eso. Si ti pasas, porque tes agora a 2 millóns de seguidores, por exemplo, vai a ser porque alguén vai coller un clip teu, vai no cortar de puta madre sacando de contexto por completo, que tampouco é moi complicado, porque xa ti solo te embarras, e vai salir en Telecinco, en Antena 3, na Sexta, Que cojones? e a Que poder fai? ser, vanche Que fai, cortar David? o clip falando en castellano, para que entenda todo Cristo. E entonces, claro, ao final do clip, ca puta mala suerte que tené que salirá ou a súa cara ou a miña. Entón, sin de por riba, porque Imagínate que se equivoquen e poñen a cara dele. Sí, vamos. Vou a Telecinco que me o edificio inteiro. Era o que me faltaba. Ai, Non me Tibran, falta o que nos espera, nene. descontextualizalo moito.
No, aquí xa ti soliño. Eu vivo feliz a Mima. miña vida, teño bastante monte, mi fanme eso, collo bicicleta e vou po monte. que bicicleta. Po medio ali do Iroite, non me ve nadie. Escoita, que che vou dicir, a ver se falas con algún de alguna marca de bicicletas Lobito ou así, porque como vexo que ti, De Santa Cruz o tamén único que gusta. faz é, por exemplo, Davis, A puta non bicicleta está, do huevo. non está contento, bicicleta. Davis Claro. está contento, Bicicleta. bicicleta. Davis está agobiado, triste, bicicleta. Davis precisa andar a bicicleta. Bicicleta. Vai na bicicleta, depois acaba de andar na É o bicicleta, mellor anda na bicicleta. O mellor do mundo, sí. Pero, por exemplo, si ti É comes... que vou facer Calla, se me cara, funan? puta boca, Mira, que para un estou segundo. funcionando. Si ti comes tiras de bacon todos os días, 3, por exemplo, Acabas a chegará un comer. momento que che dirá o médico, mira, ou deixas de comer bacon ou petas. Vai fazer... Pois ti diráncho dentro de 30 anos, irás a médica e diráche, hosto, como están esas rodillas, como están esas pernas. Non che jodas. E diráche, no, porque é que facía As rodillas. Home, si cantas veces... Fortalécelas. Cantas veces fixeches o Camiño de Santiago este ano? 2. Dúas de que? Este ano 2. É máis afisterrao. 3, bueno, si contas eso, si 3. Unha persona normal. En un día todas. Claro. E non di orgulloso. Orgulloso, entonces. Que eso non fai malo. No, fai de puta madre. A ver, en exceso, ao mellor sí que é... Que va. Uf. Xa digo os médicos, o mellor que para facer é correr 3 horas ao día. Non é o mesmo. A poder correr ser que costa bici. arriba. Non é o mesmo correr que bici. Home, ten máis alto impacto correr, pero... Chegalle ben, é moito deporte, tío. Vou meter un baneo a Iria. Non, non podes. No. No, a ver. É moderadora, non podes. No, que va, non vou facer. Máis che vale. Cantacú tamén. Carlita di non, defendendo a pobre Iria. Davis ten fodidos os xeonllos, bicicleta. O que ten jodida a cabeza. Davis invierte en felicidade e compra unha moto de cross. No. Non entredes en ese debate, porque David vai defender a bicicleta por encima da súa vida. Meu, que exagerados. No, que exagerados non. Que exagerados... No. Si de feito, no último IRL subido no canal de Davis... Cando íbamos por Porta Faxeira... Pode pasar. Pode pasar. Había un tipo con unha bicicleta ali, un peregrino. Que fixo Davis? Parouse e dixo: "Mi, que bicicleta máis guapa!" E fixo así co móvil. No, carmanse a cabeza. Era verdad. "Mi, que bicicleta máis guapa!" Na súa E foi co móvil. Para. Na súa defensa teño que dicir que era Eso un que S-Works. trastornado. Era guapísimo. Estaba moi guapo. Meu, A trastornado. A bicicleta estaba moi Eso, guapa. cando ti miras para unha dos ruedas, que é unha bicicleta, non che estou falando dunha moto, cunha bicicleta faz un "Mi!" Two wheels. Bicicletón, compañeiro. Eso é de estar... Bicicletón. Que era un S-Works, aparte, color guapo. Blanca, tío. Estaba E moi plateada estaba as guapo. letras. Teño que dicir que aí teño que subirme no carro deles porque a bicicleta estaba moi guapa. Eu non exagerei, pero vina. Mira, lele. A ver, Iria. Triste, desolada, solitaria. Two wheels. Hot Wheels. Two wheels. De dos wheels. Claro. Dos ruedas. Sí, claro. No, wheels son salchichas. Que non coño son ruedas. Ah, tan blanco, que cojones. Home, como o meu English is not very good. Un mira para bus dos coches e outro para bicicletas. E outro, bueno, iba a decir unha burrada. Aí sí me iban a funar, ves? Aí iba a ir na tela. Dimo a orella. No, non ten que ser moi listo. A ver, corazón. A ver. A ver, repito, chico. No, dime. No, repito a frase. No. Si vas así lense os labios. Ti non aprendeches de primeira división? Un mira a centra neurona, vale? Un mira cus de coches. Outro bicicletas ao cañá de Davis. E bueno, isto sí que é funable. O que iba a decir eu era funable. Une. Cus. Vale. Bueno, é máis cousas. Como? Nada. Pitos. Cuidado aí, É que ya é unha animalada, Sí. Ti, mira, hai isto de agua. Isto de... Afoja. Ti andas máis para diante que se non das pé. Os do chat son boa xente. Hai de todo, bueno. Ai, mi má. Deixa A de que país te raparse. mudarás cando te funen? Eu non me movo de guión, Déjale moitísimo aí para Fran de la Jungla. Vai facendo aí. A facer vídeos como Plex. Por
O santuario. É xusto, entón, e aí terá que sacar música en Spotify, pois así. Xa está. E levo unhas cross. Sí, leva así. Cando era unha patada, como Que non me van a funar? Por que me van a funar se non dixen nada? Non me metí con nadie. Bueno, Con que me metí? Eu subo ahora mismo meme do gato que as mans así. a mí que me registren. Eu non me funei. Que non, home, que non me te metí con rayes, nadie. que non te Que rayes. non me rayo, que me suda Vale. Ti jaita. sabes o sticker do Que me cansiño? suda jaita, Me hostia. suda jaita. Sabes o sticker do cansiño cos cascos así, mirando que digo? Eu son ese. David cada 2 minutos dice algo funable. Que dis, meu? No, a ver, no, non é que sea funable, eu creo que é máis que poden quitar de contexto unha mala persona, Que me pero qui- como aquí son todas personas maravillosas, E os Non que pasa sean nada. malos, pois que lle den Por por ahora. culo. díselo, Me tata, quito de díselo, contexto se queren. A non ser que tiren bits. Que se malas personas non tiren bits. Onde está o das suscripcións de hoxe? Non apareceu? Home, que se parece que... Wisma 96, non te Cuidado, metas con vai non tatuar. Non te metas con Wisma. Wisma, ¿dónde estás? Wisma, ¿dónde estás? Que Davis ten que cenar. Wisma, ¿dónde estás? Que Davis ten que cenar. Non estás, non debe de estar, porque Como cando digo, está Outlook, fala. suscribiros, por favor, necesito comer. Suscribiros. Sempre fala, sempre fala. Non pasa, te hago pesquinchao. Sabes a que podcast molaría Ten moitísimo cuidado que co foras? tope. Acá. No que están Orlok, Cheto... No. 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 Si te chaman, eu vou. De una. Ah, aí si vas, non? Aparte, teño unha pregunta Pero, guapísima. a ver, mo fútbol non ven. A crónicas marcianas. Toca a polla! O outro día vou na ver e colla tipa e decide. Decide. Imagínate. No, eu e David falando E de de Crónicas Marcianas. acaba de xogar o Tipo, partido, sabes vamos cal comer é? un kebab. Era Eu moi pequena, cando ilusionado. Acaba o partido, van ganando, marcou o gol. La vida non sonríe. Hoxe era un día Pero maravilloso. claro, ti ves que vai pola banda, non sei que lle pasa, cae. Xin, bueno, caeu, unha de tantas, cae. Fútbol, cae. Leo vexo no chat, rara. O que David añade, moi ben visto pola súa parte. Está facendo tempo, ten sentido, ganan 4-1, perdes un pouco de tempo e tal, pero como que a min pasame demasiado tempo. Xin, David eu creo que se lastimou porque non se levanta. E sigue ali. Vai o entrenador, colle nos, sabes, a upa, e eu vexo que fai gestos raros ca cara. Digo, David, creo que se lastimou, que está chorando. E claro, sí que se lastimara, un tobillo menos. Que dura. Sabes? Parte positiva, comemos o kebab igual. En donde? Nun sitio, pero No maravilloso. coche. Maravilloso. O que lle dixemos eu a Merce, tendo razón unha vez máis en nuestra vida, dixemos a David. Nese sitio, non hai con tarjeta. Hai que pagar con cash. O que dixo el, eu acórdome, eu. No. Cala a puta boca, cala a puta deixa, boca. para, Cala a puta deixa, boca. cala a puta boca. Cala un segundo, escoita. Cala a puta boca. Cala a escoita. O que añade David, eu acórdome, eu David, de que ten TPV, lo dijo. De que Cala a escoita. cala a puta boca. Non Para, estamos confundindo no, nada. para. Non estamos Acaba. confundindo nada. Por que? Chegamos adentro, pide os kebabs, eu vou mexar, volvo. E mentre está ali o señor preparándose, Espera, eu a todo isto no coche co pé hinchado. así. E así, o pé así, eu no coche. Pois, eu non sei por que hai un cartel que me chama a lelo. E vexo. No, se admiten pagos con tarjeta. Digo eu, David. E dime, hostia, pois al final vai haber que sacar cartas. Estades Polo confundindo tanto... o día que fomos a Porto do Son que dicen que vin o TPV. No. Ese día dixéchelo no coche, porque xa non Outro íamos día parar a tamén sacar pasou. cartos. Porque, exacto, porque fun a quitar cartos, o caixeiro co móvil. Porque si non, porque non Verdad. paramos a quitar cartos Verdad. antes? Dixete ti que tiñan TPV, si non paramos a sacar cartos. Non hai dos kebabs en Noia. Sí, xa os dous non admiten tarjeta. E onde está o outro? No San Alberto. Mira, mellor non meus pés. Pois para, pois non. Sí, non, me Se queres. Bueno, claro. Non teño sitio para aparcar. O mellor non. Porque Paramos o stream. Sí. Veña, Saco despedímonos. eu o meu. Sí. Despedímonos aí. Xa vamos. Hola. Xa vamos ahora que van quitar o coche. Por eso dijo eu Sí. No, para no, quitar no. o coche para meter o dentro, vai. Xa o quitamos ahora. Pois nada. Xa está. Biquiños e nada. Chao, chao. Biquiños nas Dolle tetiñas. día a parar. Sí. Como me pica aquí. Eu vou apartar o meu. Sí, con tal de que apartedes un xa Como está, se para isto? no Prince Life. Ai, Pero está bloqueado. como... Veniao. En final, a medalla final. Non me sale. Xa está.
O me cago en tiolo.